que comezamos. Ben, boa tarde a todos e a todas. Con algún problema técnico, damos comezo a sesión ordinaria do Pleno da Corporación de data 26 de maio de 2020. Señor secretario, ten a palabra. Bueno, boa tarde a todos. O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede da acta da sesión anterior. Bueno, como aquí non podo ver se en principio supoño que estades todos de acordo, pero bueno, se alguén ten algo que dicir, se non pasamos ao punto seguinte. Pois, vale, entendo que está aprobada, pasamos ao punto seguinte, que sería, perdón, dar conta dos decretos da alcaldía e asuntos varios. Adrián, por favor, podes acercarte un pouco máis ao micro, que se te oye... A ver, vale, hablo incluso máis alto, se queredes. Dar conta de asuntos da alcaldía e asuntos varios. Isto é unha simple dación de conta. E temos xa o punto seguinte, que sería a contestación ao recurso de reposición por irregularidades na prestación do servizo de axuda no fogar por parte da empresa concesionaria Tu Maior Amigo SL, contestación ao recurso de reposición contra o decreto para pagamento e compensación parcial das facturas dos meses de xullo, agosto e setembro polo servizo de axuda no fogar no Concello de Betanzos. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, estamos ante o penúltimo capítulo deste longo expediente. Esperamos que todo o camiño andado a toda agora sirva para que os usuarios e as usuarias do servicio de axuda no fogar reciban as mellores prestacións posibles, os mellores coidados, o obxectivo que sempre estivo presente nas prioridades do equipo de goberno e nas súas decisións no que atinxe a este contrato. Logo das múltiples requerimentos, dos informes emitidos no seu momento pola Secretaría Municipal e pola Coordinadora dos Servicios Sociais Municipais, quedou constatado que a anterior empresa que prestaba o servicio incorreu en varias irregularidades, concretamente nos meses de outubro, de novembro e de decembro do ano 2018 e durante os meses de agosto e setembro do ano 2019. Polo que este pleno, no seu momento, na sesión ordinaria do 17 de decembro de 2019, impuxo unha sanción do 10% dos importes facturados neses meses nos cales se constataron os incumprimentos por parte da Coordinadora de Servicios Sociais, indicar que ese 10% é a máxima cantidade que nos permitía a lei e os pregos de contratación que rexeron o contrato e cantidade que ascendeu a un importe total de 17.558,45 euros que foron retraídos por parte do Concello no último pagamento que se lle efectuou a dita empresa. Logo desta sanción establecida, a empresa presentou un recurso de reposición e, de acordo cos informes xurídicos, como non podería ser de outra forma, proponse a este pleno desestimar o dito recurso de reposición e ratificar a sanción imposta polo pleno da corporación celebrado o 17 de decembro do ano 2019. Nada máis nesta primeira intervención. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Perdón, voceiro do Bloque Nacionalista Galego, en primeiro lugar, perdón. Bueno, se me deixa o micrófono. Sí, boa tarde, escoitaseme? Sí. Hola? Sí, eu escoito perfectamente. Ben, perfecto, boa tarde, alcaldesa aquí. Vale, é que me estaba o icono, non sei. Vale, cuestión, pois o que nos propoñen desde algún punto de vista, a nos entender, acabar unha cousa que empezou mal e non acabala ben, por dicilo de algún xeito. A cuestión é que nós entendíamos que o procedimento sancionatorio era outro, non era cando a empresa decidiu marchar, e era no momento en que aquel rosario, aquel ronsel de incumprimentos contractuais irregulares e demais se puxo sobre a mesa acordando o mesmo pleno a resolución contractual
por numerosas irregularidades constatadas ao longo do prazo de execución do contrato e postas por escrito pois no treito final, como pon a bondosa documentación que nos entrega con este punto. Non? Ben, a cuestión, efectivamente, eu neste asunto e en algún outro xa o dixen, o que mal empeza mal acaba. E para nós, vou fazer unha intervención en esencia para os dous puntos que teñen a ver con ese contrato por unha cuestión de economía procesual. Para nós é unha lección, un exemplo moi perigoso, moi preocupante o que damos. Porque prácticamente supón, falando en román paladino, que a empresa se vai de rositas con todas as que nos fixo, as betanceiras, e nomeadamente a unha das partes máis febles, máis en risco, non máis expostas da nosa veciñanza, como son as persoas dependentes e as súas familias. Entón, esa é a cuestión. Vacilaronnos o que quixeron, consentiuselles o que for, e agora prácticamente, quer dizer, o importe da sanción é, quer dizer, para unha economía doméstica, para a miña, por exemplo, é gravoso, pero un contrato do volumen, do custo que tiña este contrato, pois é prácticamente consentirlle en que se vaya, insisto, como di o latín vulgar, de rositas, non? Nós vemos que, ademais, que desde que se coñeceu esta cuestión, pois a nosa veciñanza, con razón, entendemos, non concibe, non comprende esta situación e compartimos o seu abraio. Xa o dixemos, non é música nova que toque agora, xa o dixemos máis veces, nesta cuestión e desde que saltou a primeira denuncia de incumprimentos e irregularidades, chámese como queira, isto agora xa é irrelevante, nos advertíamos de que iban vostedes por detrás das queixas das usuarias e as familias, das queixas das traballadoras que mesmo seguen sen cobrar, das nosas propias denuncias desde que levamos o asunto a pleno por vez primeira e xa anos, e sin tomar medidas de calado, medidas de profundidade ata o treito final do contrato cando pretenderon obrigalos a seguir cun contrato, non antes. Entón, eso, nos durante anos pedimos que rescindiran o contrato e sancións para resitualo onde debía estar no tempo que non o rescindían, non quixeron facer nada. Nos un momento dixemos que esta sanción postrera nos parecía tarde mal e arrastro, que as medidas eran outras, e agora pois asistimos ao antepenúltimo acto, non? E non será, claro, é dicir, por non termos advertido todas estas cuestións. Nós, xa o dixen varias veces, insisto, entendemos a xestión directa, dixémolo cando se contratou aquela contrata, precisamente teméndonos que a calidade se vira reducida pola baixada nos prezos. Bueno, foi un preludio lamentável todo isto, a situación que vemos, onde vemos como, efectivamente, a xestión privada de determinados servizos públicos asistenciais, pois, acaba como acaba. Nós non consideramos que sea esta maneira de dar por finiquitado o asunto, por pechar así esta carpeta, sin consecuencias, insisto, efectos prácticos, para que incumpriu, vacilou ao Concello e expuxo a unha das partes máis indefensas da nosa veciñanza, e nese sentido pois non compartimos a solución proposta. E polo momento máis nada, moitas grazas. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Escoítaseme, non? Sí. Hola? Sí, non? Sí, perfectamente. Bueno, pois, boas tardes a todos e a todas. Vou tentar, pois, resumir o máximo posible neste punto e nos seguintes. Evidentemente, este é un punto que xa nos ten, bueno, pois, enredado durante bastante tempo, durante algúns das sesións plenarias que tivemos, pois, neste mandato e polo tanto, eu penso que, bueno, pois que volver a repetir o mesmo, pois, e sobre todo por estos medios, pois non tería moito sentido. Nos, evidentemente, seguimos ca mesma postura, non mudamos de postura, entendemos que
que alguén, unha empresa, neste caso, que incumpre reiteradamente pois, as condicións contractuais con a administración pública, neste caso co Concello de Betanzos, poñendo pois en risco, como puxo, pois a atención pois das persoas máis vulnerables do noso Concello, e tamén, evidentemente, pois poñendo en risco en moitas ocasións pois o emprego e as condicións laborais e salariais pois de moitas mulleres e homes que formaban parte deste servicio, pois entendemos que evidentemente pois quen incumpre ten que ter pois unha consecuencia clara, evidentemente pois derivada da legislación que así o permite. Polo tanto, pois volver a insistir en que non estamos de acordo, evidentemente, con esta forma de resolver, que, decir, evidentemente, esta situación pois solventouse, resolveuse pois ca posta en marcha de outro servicio a través de outra empresa, pois evidentemente isto axudou pois a que o servizo non se vise bloqueado nese momento, pero o anterior evidentemente penso que non o podemos olvidar, que non deberíamos de darlle un carpetazo así e olvidarnos do tema dunha maneira tan rápida, non? E, polo tanto, pois recordar, por certo, que este grupo municipal foi o que promoveu unha mesa de seguimento do SAF, que penso que sería importante activar novamente, pois, pola nosa parte nesta intervención nada máis. Moitas gracias. Grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Sí, brevemente, facendo memoria, as primeiras queixas a que se refería o Bloque Nacionalista Galego que se dieron foron do ámbito laboral, nós non tiñamos ningún tipo de competencia, si a tiña activo a xustiza laboral e fallou a favor das empregadas. Si a empresa lles pagou o que se lles debe ou non a día de hoxe, terá que pagarlles, en caso de non pagarlles terá que asumir responsabilidades. Di que a empresa se vai de rositas. Probablemente a este equipo de goberno o corazón lle pedía outra cousa, outro tipo de sanción maior, pero temos que actuar en base a informes xurídicos. Solo ya podíamos, os incumplimentos que hai constatados son 5 meses. Outubro, novembro, decembro do ano 2018 e agosto, setembro de 2019. A legislación vixente, os pregos deste contrato posibilitaban a sanción de ata o 10% da facturación nos meses nos que se produciron os incumplimentos. Se lle aplicou o máximo. Os informes de Secretaría son claros. Igual vostede quere que lle sancionemos en contra dos informes de Secretaría, que a empresa tome accións legais contra este órgano e que despois haxa que asumir responsabilidades por facer o que nos decía o corazón, non actuar ca cabeza e saltarnos as indicacións dos xuristas. Falaba da xestión directa novamente. Neste caso entendemos que é unha utopía. Ningún concello das nosas características está en prestar o servicio con xestión directa. Non hai estrutura municipal para poder realizar este servicio mediante persoal propio e, polo tanto, nós entre o que se busca é que o servicio sexa o mellor posible, que tanto os traballadores e as traballadoras estén nun ámbito laboral favorable, así se adaptaron os pregos para conseguir isto e que o servicio sempre este coa mellor calidade. Entendemos que a xestión directa é inviable, o entende este equipo de goberno e o entende tamén a coordinadora dos servicios sociais municipais. Sobre a intervención do Partido Popular, a mesa de seguimento obviamente é un compromiso adquirido. A alcaldesa no último pleno non telemático dixo que co inicio da nova contratación se ia a celebrar esta mesa. Pasou o que pasou e cando se volva a nova normalidade convocarase
a mesa para dar conta de como está a funcionar o servicio. Decía que se lle deu carpetazo de forma rápida. Non, se está a tratar de resolver en base ao que din os informes xurídicos. Só podemos sancionar en base a esos 5 meses dos incumprimentos e foi o que se sancionou. A empresa presentou un recurso e nos ratificamos. Se tomáramos outro tipo de decisión, outra sanción maior, ou tratar de sancionalos por os incumprimentos no ámbito laboral ou por uns incumprimentos que non figuran en ningún, digo, inventalos ou recollelos non sei de onde, pero que non figura en ningún informe da coordinadora dos servicios sociais ou dos servicios xurídicos municipais, sería actuar dunha forma arbitraria e, como nos advierte a Secretaría nos seus informes, non sería obviamente correcto e tería o órgano que impuxera esa sanción problemas importantes no caso de que a empresa tuvera que decidir a tomar accións legais. Nada máis e, reitero, sancionamos co que a legislación, co instrumento que a legislación nos permitía. Voceiro nacionalista. Sí. Sí. Hola. Hola, adiante. Perfecto, que non sabía se me escoitaba ben. Grazas, señora alcaldesa. Ben, imos ver, nin en este, nin en ningún contrato, nin en ninguna licenza urbanística, por exemplo, por citar casos que pasaron no noso concello, obviamente, o concello pode actuar facendo o que lle pide o corazón a calquera xente. Iso non o dixen na miña intervención, penso que iba calibrada como para que non se quise entender tal cosa a miña intervención, porque, desde logo, é a peor maneira de funcionar das administracións públicas. Punto primeiro. E non é pedir, dicir que había cuestións para sospeitar do desempeño desta concesionaria no momento, antes do momento en que os servizos sociais municipais escriben sobre os incumprimentos contractuais, non é pedir que se invente a pólvora, nin é pedir armar unha causa de fe con cuestións que non estaban probadas, porque o asunto quedou demostrado nos tropecentos debates plenarios que tivemos sobre esta cuestión, chegar a pleno antes, non como moción, igual pasou desapercibido, pero o asunto saltara no pleno e na algunha comisión das que temos. Como non temos actas de todas, pois igual non se pode rastrexar. Pero eu recordo, e algún dos voceiros que estaban na anterior corporación tamén o deixou clariño. E a cuestión é, diante da máis mínima sospeita, aínda que logo se demostre infundada, pero diante da máis mínima sospeita de que un contrato non está a funcionar ou non está a cubrir todo o que ten que cubrir, o que ten que facer o goberno responsável dese contrato é, pois, dado que ten capacidade de inspeccionar o servizo, facelo. Non deixalo a monte durante anos. E esa foi a cuestión, ese é o que da cuestión en todo este asunto. Donde se escribiu a primeira vez que había regularidades ou non, chegados a este punto é accesorio, é extemporáneo e, por desgraza, nin lle vai dar agora unha mellor atención aos veciñas que quedaron mangadas no seu momento, nin nos vai a solucionar absolutamente nada a corporación. E até aí podo darlle razón. Pero non quita que, efectivamente, a administración, o concello neste caso, como calquera outra administración, teña capacidade de supervisar os servizos que empresta por medio de empresas e o fixer ou non o fixer. E facelo ou non facelo foi unha decisión política. Decidiuse que non era para tanto aquel conto, ou non tomalo en conta, ou o que for. É irrelevante a estas alturas tamén, non vamos a abundar en eso. Mais é a cuestión. Para nós, aquel era o momento de investigar, instruir un expediente, chegar a caso, e o dixemos durante anos, non é agora vantaxosismo ni nada polo estilo, dixeran outros grupos tamén. Pero desde o BNG dixémoslo desde o primeiro momento en que levamos a pleno. Había que analizar a cuestión, non só no eido laboral, que obviamente non é cousa nosa, sino nas outras cousas que empezaban a chegar, e non se fixo até o final. Até 3 meses do 19 e 3 meses do 18, se non me falla a memoria. E esa é a cuestión, xa pasaba antes. E esa é a cuestión, podíamoslo ter analizado e non se fixo. Entón, aínda que agora sea totalmente extemporáneo non amañe nada, nós creemos que a sanción era ali non ao remate do contrato. E despois, sobre a cuestión de prestación
directa do servizo. Xa nun debate que probablemente estea por vir neste mundo pós-Covid-19 que se nos vai encima, non? Dixeron varias veces, efectivamente, que non había capacidade para emprestalo, mas nós seguimos botando en falta papeliños que avalen ese aserto máis alá de que di a técnica, porque informes sesudos, cesados, demorados, de pros e contras, de custos e demais, non se puxeron. E hai concellos que o fan con menos recursos, menos población e menos medios que Betal, e hai algún concello que ten do noso tamaño, que tamén ten o servizo en termos de xestión directa ou cando menos non totalmente privatizada. Entón, cando hai informes por aí adiante, estudos que o avalan, cando hai concellos que con menos cartos o poden facer e cando hai concellos relativamente similares que o poden facer, será que hai maneira, outra cousa que se quere buscar ou non, ou que é moi lexítimo tamén, un modelo ou outro, é moi lexítimo. Eu só digo, a colación do debate, que nós seguimos defendendo, que se hai que facer un investimento desde un concello como o noso, coa nosa pirámide de poboación, coas carencias que ten o noso concello, entre outras cousas, polas dotacións que a Xunta non fai e demais, pois terá que ser en este tipo de cuestións, priorizalas por diante de outras. Dito isto, xa digo, a nós esta sanción non nos enche ollo, é responsabilidade súa, e o noso voto en este punto vai ser de abstención, perdón. E máis nada, moitas grazas. Voceira popular. E non sei se cerrei o micro. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, pois reiterando o dito na primeira intervención, nos pois volvo a manifestar pois o desacordo co procedemento levado a cabo ao longo de todo este proceso. Pensamos que se podía ter feito de outra maneira e ter tomado medidas en momentos anteriores evidentemente, de maior tensión tanto laboral como tensión familiar que ocasionou, evidentemente, as familias das persoas usuarias deste servizo, e, polo tanto, o noso voto tamén vai a ser o da abstención. Nada máis e moitas gracias. Ben. Pois, señor secretario, que se someta á votación. Vale, pois sometemos o punto da orde do día, o punto terceiro, e vou ir nomeadamente, vale? María Barral. A favor. Diego Fernández. A favor. Andrés Teijo. A favor. Vale. Vou dicir incluso por se entrou Mónica Carneiro. Creo que non estaba, que agora está. Vale. Mónica Carneiro non a escoitamos. Se está a favor ou en contra, pero vou seguir, vale? A favor, Vale. Lo siento, es que tengo problemas con el móvil. Claro, non te preocupes. María de los Ángeles Veiga López. A favor. Mandou polo chat. Vale. José Luis Lagares. A favor. Pablo Beade. A favor. María Jesús Regueiro Sánchez. A favor. Ana Belén Veiga Pita. A favor. Andrés Pandelo Torres. A favor. Delia Vázquez Suárez. Abstención. José Ángel Rodríguez. Abstención. Vale. Entendido. María Vanessa Seijo. Abstención. Vale. Eduardo Rodríguez Teijo. Abstención. José Manuel Manso. Nada, non temos contestación. Bueno, Eduardo Vázquez. Enrique del Río Otero. Abstención. Vale.
Fallan as dúas abstencións. Abstención. Non se escoita. Sí, escoitei. Faltan, se non me equivoco, Eduardo Rodríguez e José Manuel Manso por contestar ou non. Xa estou un pouco perdido. Yo ya he contestado. Vale, pois falta Eduardo Vázquez e Manso, verdade? Bueno, Manso, vale, perfecto, Manso xa está. Vale. Bueno, pois queda aprobado o punto con voto favorable do grupo do Partido Socialista, a abstención do grupo do BNG e do grupo dos presentes do grupo do Partido Popular. Ben, pois punto seguinte. Vale, pasamos ao punto cuarto, que é a proposta de adhesión á Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, é un acordo moi sencillo de explicar e creemos que é moi favorable para o noso concello. O que presentamos é adherirnos á Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias para poder contratar obras, servicios ou suministros a través da dita central. Obviamente, esta adhesión trae consigo axustarse ao regulamento de funcionamento da central. Esta ferramenta pode nos ser moi útil neses contratos nos que o Concello non ten unha estrutura técnica para a elaboración e o posterior seguimento de pregos administrativos para poder levar a cabo ben obras, ben servicios ou ben suministros que non sexan de forma os habituais do día a día, como son os dos planes provinciales ou contratos menores ou contratos que xa é máis habitual, non? Entón, neses que entendemos que teñamos que acudir e que non sexan contratos tan habituais, pois nos pode servir esta ferramenta para darlle agilidade aos procesos de contratación e seguridade xurídica. Voceiro nacionalista ten a palabra. Ben, gracias, señora alcaldesa. Telegráficamente, nos vemos luces e sombras a esta cuestión. Esta, por primeiro lugar, unha reflexión cuasi filosófica, non? Unhas veces falamos da autonomía local e outras veces nos desfacemos dela, non? E despois unha cuestión máis práctica que a nos preocupa especialmente, que é que se xa non era precisamente observador e cumpridor o Concello de Betanzos coa súa propia ordenanza de uso do galego na área, precisamente que estamos a debatir, en contratación, onde é imposible obter pregos e documentación na lingua que supostamente o Concello, porque el quixo se comprometeu a utilizar en todos os seus actos, para canto máis a partir de agora xa que enviálos a unha cuestión, a unha plataforma de índole estatal, non? Isto pode parecer baladí, pero desde logo, na situación que temos o idioma, é problemático e para alén da cuestión práctica, que é que, bueno, contratos un pouco máis enrevesados do que xa de ordinario celebra este Concello, pois xa teñamos tamén a asistencia da Deputación. Nós non alcanzamos a ver o diferencial que nos aporta, non queremos ser tampouco obstáculo a unha mellora que se pode dicir, pero desde logo tampouco vemos incentivos como para abondo, precisamente polo tipo de contratos e o volume de contratos e a natureza mesma dos contratos que fai este Concello como para que requira que por un contrato armonizado que podamos ter unha vez nunha legislatura, pois teñamos que facer isto máis, bueno, xa digo, pode ser que se nos escapen cousas e en todo caso unha decisión do Goberno. Nos ímonos a ester e máis nada. Grazas. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Pois evidentemente este grupo municipal está de acordo en poder, pois sumarse e adherirse pois a todas aquelas
ferramentas das diferentes administracións públicas que faciliten ou de alguna maneira que posibiliten un mellor funcionamento, unha mellor, neste caso, unha mellor contratación dos servizos ou das obras que o Concello vai a executar. Polo tanto, o noso apoio a esta proposta e nada máis e moitas gracias. Grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Sí, señora alcaldesa, gracias. Nada, moi brevemente. A autonomía local toda do mundo, porque vamos ter autonomía a acudir cando queiramos ou cando non queiramos. Fala da Deputación, efectivamente, o Departamento de Contratación da Deputación Provincial da Coruña, co cual temos unha comunicación habitual e fluida, foi precisamente quen nos recomendou que nos adheríramos a esta central de contratación, posto que nos podía servir como herramienta para determinados tipos de contrato. Logo desta recomendación se lle consultou á Secretaría Municipal e vai na mesma liña. Por lo tanto, entendemos que a autonomía municipal neste caso non se ve en ningún momento cercenada. Agradecer o voto favorable do Partido Popular e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Nada máis que engadir. Voceiro nacionalista. Nada que engadir. Voceira popular. Nada máis que engadir. Ben, pois, señor secretario, que se someta á votación. Vale, vou ir nomeadamente de novo. María Barral. A favor. Vale, Diego Fernández. A favor. Andrés Teijo. A favor. Mónica Carneiro. A favor. María de los Ángeles Veiga. A favor. José Luis Lagares. A favor. Pablo Beade. A favor. E María Jesús Regueiro. A favor. Ana Belén Veiga e Andrés Pandelo. A favor. A favor. Vale. Cecilia Vázquez Suárez. A favor. José Ángel Rodríguez. A favor. María Belén Seco. A favor. Eduardo Rodríguez. A favor. José Manuel Manso. A favor. Eduardo Vázquez. Con Eduardo Vázquez podemos ir un poco más. Enrique del Río. Abstención. Vale. Bueno, pues Eduardo Vázquez non sei se pode manifestarse ou proseguimos a votación como está. Bueno, señora alcaldesa, se quere continuar, o punto está aprobado por maioría favorable do grupo do Partido Socialista e do Partido Popular. A abstención do BNG. Moi ben, pois continuamos ao punto seguinte. Vale. O punto seguinte é o punto quinto, a aprobación da devolución da garantía definitiva depositada por tu maior amigo SL como adxudicataria do servizo da axuda no fogar 2015-2019. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, fiando o debate do antepenúltimo punto, do punto número 3, no mes de setembro do ano 2019, o Concello adotou unha resolución pola que se acordaba a continuación da prestación do servicio de axuda no fogar pola empresa Tu Maior Amigo SL nas mesmas condicións que as indicadas no prego por un prazo de 3 meses, dende a finalización do contrato ata o 1 de xaneiro de 2020 ou ata a data na que entrara en vigor o novo contrato que se estaba a licitar naquel momento. A empresa negouse a realizar tal prórroga e o Concello realizou as xestións oportunas para contratar a unha empresa ponte que asumiu o servicio durante os meses que durou a nova licitación, servicios levados a cabo con total profesionalidade e eficacia e contando cos empregados e empregadas que había que subrogar. Logo desta negativa, o Concello iniciou un proceso para acordar, de ser o caso, a imposición de penalidades por cumprimento defectuoso do contrato e a empresa presentou un recurso e solicitou a devolución do aval.
Ben, a Secretaría do Concello emitiu un informe no que se indica que no expediente consta o inicio dun expediente sancionador non finalizado pola non continuación na prestación do servicio e toda vez que o servicio temporalmente foi prestado por outra empresa que se subrogou no contrato e non se produciu prexuicio algún para o Concello, máis aló dos custes a maiores derivados da tramitación deste expediente de emerxencia, propón a Secretaría que se arquive o expediente correspondente ao aval. Por todo isto, propónse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, arquivar o expediente sancionador aberto pola non continuación na prestación do servicio ata nova licitación polos motivos expostos e, segundo, devolver o aval depositado na Tesorería Municipal outorgado pola empresa avalista Iberca GSA con número de inscripción no registro de avais 243-214 e por un importe de 14.567,30 euros a empresa Tu Maior Amigo SL. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Grazas. Voceiro nacionalista ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Tratarei de non reiterar argumentos expostos na anterior intervención, que casi iba a facer en unidade de datos. Esta cuestión, este é o, por decirlo de algún xeito, e se non é o perdón administrativo, é esquecer administrativamente o que aquí pasou, que decía aquel mítico entrenador, non? Pasou o que pasou e agora este acordo pues, van dicirnos vámoslo deixar estar. Xa dixen que a nós nos parece un exemplo moi bo e que había que ter actuado de outro xeito. Entón, nós non compartimos o acordo, compartimos o estupor que ten creado na veciñanza pues, esta nova, que se lles arquive o expediente sancionatorio, que se lles devolva o aval para que non para cerrar a carpeta, cerrar o caixón, para olvidar. Total, agora xa non están, non? E xa digo, non o comparto. Nós compartimos, xa dixen antes, que o momento era outro de facer a sanción, non cando se nega a continuar o contrato, e obviamente todo isto deriva de cando vostedes decidiron que era o momento de impoñer unha sanción. O que mal empeza, mal acaba, e isto acaba aquí. Pois con nós, insisto, non conten, nós tiñamos outra visión, ofrecímonos a puntos de acordo neste asunto, vostedes rexeitaron, quixeron seguir polo camiño que nos trae hoxe aquí, e, bueno, eu, male que non lles guste e non compartan, pois sí, a mí a sensación que me dá é que con todas as que fixeron salíbelles gratis a esta empresa facer todo o que fixo. Entón me dá unha sensación un tanto de tristeza que a administración fora quen de poñela no seu sitio para garantir os dereitos da súa veciñanza, digo máis, unha das partes da veciñanza de Betanzos máis desprotexida, máis indefensa, precisamente aí a natureza do servicio que é tamén. E nada, nós imos votar en contra, non compartimos este fin de fiesta, e por o momento máis nada. Moitas grazas. Grazas. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, pois na liña do anterior punto sobre o mesmo asunto, reiterar o noso completo rexeitamento a esta forma de proceder. Entendemos perfectamente que o Concello pretenda actuar con proporcionalidade e que non pretenda abusar, pero isto non se trata dun abuso, ou non se trataría dun abuso chegado ao caso, todo o contrario, trataríase de exixir o cumprimento dun contrato e, polo tanto, o cumprimento da legislación e o cumprimento coas familias e coas traballadoras e os traballadores que formaban parte deste servizo e nese momento desta empresa. Non vou a volver a repetir evidentemente todos os motivos que nos levan a tomar unha decisión, porque sería un asunto xa moi manido. Reiterar o noso rexeitamento a este proceder e, polo tanto, o voto deste grupo municipal vai a ser en contra neste punto. Nada máis e moitas gracias.
Grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, empezando por última intervención, a voceira do Partido Popular di que amosa o seu total rexeitamento a esta forma de proceder. Ou seja, que vostede, a forma de proceder do goberno municipal é seguir os informes xurídicos, por lo tanto, vostede que rexeita, que fagamos caso aos informes xurídicos. Voceiro do Bloque Nacionalista, miren, non se propón o arquivo do expediente porque agora non está a empresa. Propónse o arquivo do expediente porque así o di a Secretaría Municipal. Xa para rematar sobre dúas cuestións que falou no anterior punto, a colación deste é o mesmo, vaya, que se deixou, que o Concello deixou o contrato a monte. Vamos a ver, o contrato tiña unha responsable que actuou con unha total profesionalidade durante a duración deste contrato, durante a duración dos contratos anteriores e do que está agora en vigor, que é a Coordinadora dos Servicios Sociais Municipais, e que actuou en toda maneira con unha imparcialidade total e controlou en todo momento o bo funcionamento e desenvolvemento do contrato. Por lo tanto, de deixalo a monte, de ninguna maneira. E máis, esta traballadora municipal foi a que informou dos incumprimentos, polo que se sanciona que as ferramentas que tiñemos esos 5 meses. Vostede agora vai apuntar que se refire que se deixou o contrato a monte dunha forma política, non técnica, que non quería atacar aos funcionarios. Xa sei que vostede non quería atacar aos funcionarios e que non fixo esa manifestación para atacar aos funcionarios, pero o encargado ou encargada de seguir ese procedemento é unha técnico municipal para trasladarlle os incumprimentos ao goberno de turno e que o goberno de turno tome as decisións que considere oportunas e neste caso, ao ser competencia plenaria, sexa o pleno o que decida. E este goberno trouxo a pleno que se sancionasen os incumplimentos que nos din que eran sancionables, non os que non eran sancionables. Por lo tanto, de deixar o contrato a monte, nin dende o punto de vista político, nin dende o punto de vista técnico. E sobre mezclar que o Concello debe de investir e priorizar estas cuestións con o sistema de xestión sexa propio ou externalizado, eu penso que esa mistura non cadra. Se pode apostar por unha ou por outra, pero o Concello prioriza estas cuestións e dende o ano 2011 é exponencial o que este goberno municipal aumentou as partidas en gasto social. Están aí á vista para que todos e todas o podamos comprobar. Se fixéramos filibusterismo político, agora este grupo absteríase, vostedes votarían en contra, non lle devolveríamos o aval, a empresa denunciaría a ver que é o que pasaba. Pero o que imos a facer, obviamente, é seguir os informes dos técnicos municipais e, xa digo, temos que archivalo, posto que facer o contrario sería actuar en contra das instruccións xurídicas. Nada máis, alcaldesa. Señora alcaldesa. Grazas. Voceiro nacionalista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, telegráficamente, o que non pode ser é que os informes xurídicos sexan palabra revelada pola divinidade cando lles vai algo ao muiño e que sexa un papel mollado cando non lles vai algo ao muiño ou a feira non vai con vostedes, como pasou co consorcio, co plan xeral e con 1000 historias máis. Quero dicir, ou son sempre infalíveis os técnicos municipais o que escriben ou non poden serlo só cando a vostedes lles leva a idea que o sexan. Quero dicir, isto é un ano político, aquí hai decisións políticas, hai informes que a lei obriga a ter na man, pero que non son a decisión, e unhas decisións e outras decisións se toman en base a algo máis que informes técnicos. Pasou antes, pasou agora e pasou despois. E era unha decisión política cando a primeira vez que chegaron queixas pola atención aos doentes que utilizaban o servizo de axuda no fogar, recomendarlle aos servizos municipais que, oye, mira, veu isto onte a pleno,
a ver se vos enterades algo. E non se fixo. Ou porque non se atendeu o que dicía a oposición, que eu empezo a pensar que algo desto hai, ou porque entenderon que non era prioritario polos motivos que sean, nin o sei, nin me importan, nin chegados a este punto amañan absolutamente nada. Punto segundo. Sosteño. O contrato deixouse a monte, pero non só este. É dicir, que a contratación pública do Concello de Betanzos é exemplar e os informes de intervención me remito. E o que pasou con outros contratos me remito, porque tamén era impoluto da hora e acabou como acabou tamén. Xa falaremos. E, entre outros moitos, digo este ahora porque me dan a cabeza. Entón, sí, houve un problema e non sei onde está. É dicir, non lle boto a culpa técnica porque non sei como se desempeña e non teño por sistema meter na pira a nadie ante o caso de dúbida. Respecto ao seu desempeño profesional, o dela, o de todos os empregados municipais e empregadas municipais, faltaba máis, pero teño todo o dereito do mundo a discrepar do que escribe ou a, en base á miña experiencia empírica ou das compañeras e compañeros do bloque ou de quen se acerca ao bloque cunha queixa, poder ter outra visión da realidade. E non é poñer a pé dos cabalos, cuestionar o seu desempeño profesional, nin ninguna das cuestións que vostede insinuaba na súa intervención. Simplemente, bueno, pues que cada un ve o mundo cos seus ollos e cas súas circunstancias e o interpretan baixo os seus paradigmas, entre outras cousas. E, terceiro, isto de esconderse detrás dos técnicos, cando non hai outra cuestión que co que defenderse é moi triste, e fan vostedes seguido. E insisto, no SAF ou en este contrato, porque o que falamos e en outros moitos, polos motivos que sea, dá a sensación, e xa o dixemos nalgúna intervención anterior, está grabado, e a min, de verdade, poden creerme, doeme moito cando acerto despois de anos, advertimos do que iba a pasar por baixar o prezo e dixemos que isto que estamos vivindo hoxe iba a pasar. Que iba a acabar todo nunha polveira da que non iba a salir nada, que iban a salir de rositas. E, efectivamente, e o que non compartimos, e non nos poden pedir que aplaudamos, por máis que teñan os informes estupendos, que din que sexo que hai que facer. Me parece perfecto. Todo respecto para que nos escribiu. Faltaba máis. Profesional e personal, incluso. Pero eso non quita que nos entendamos e entendéramos na altura e sigamos a defender que as cousas tiñen que terse feito de outra maneira para que, efectivamente, como agora se levanta a nosa veciñanza, esta sensación de impunidade coa que se vai esta empresa deste Concello non chegar hasta aquí. E creo que me pasei do tempo. Insisto, o noso voto por todo exposto agora e antes vai ser en contra de cerrar o expediente sancionatorio e de devolverlles o aval. Mais nada. Voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Nada, simplemente aclarar que en ningún momento este grupo municipal puxo en dúbida o informe de ningún dos técnicos municipais, faltaría máis, pero non iba por aí a miña intervención. Vostedes creo que saben perfectamente por onde vai, porque volvo a insistir en que este debate pois xa o tivemos en diferentes ocasións. Bueno, penso que non conseguimos nada repetindo e reiterando continuamente pois o mesmo. Seguimos pensando que isto se podía ter solucionado de outra maneira, e se non se arquiva o expediente, que sabemos, non sabemos o que pasaría. E se non aparecese unha empresa ponte cando esta empresa deixou tirado literalmente o servizo, que tería ocurrido e que podemos facernos 1000 preguntas. Penso que non é o momento de facernos estas preguntas, pero evidentemente entendemos que isto se podía ter feito de outra maneira e, polo tanto, pois reiterar o voto en contra deste grupo municipal. Nada máis e moitas gracias. Ben, antes de pasar á votación, quixera facer unha aclaración e é que podo entender algunhas das posturas que se manifestaron polos diferentes voceiros, pero que non podo deixar pasar sin aclarar é que se dé a entender, ou eso entendín eu, que cando se tivo coñecemento de queixas por parte de algún usuario ou usuaria do servizo, non se trasladou aos técnicos e técnicas municipais para que fixeran un seguimento do mesmo, que se estudara en profundidade se existía ou non ou cal era a realidade dese problema. Iso non o podo aceptar e quero defender
e creo que así o fixeron os tres voceiros, como non pode ser de outro xeito, o traballo realizado polos técnicos e técnicas municipais, en este caso, especialmente poñer en valor o traballo incansable e increíble, inmellorable dos servizos sociais municipais. Moito máis aló, moitísimo máis aló en moitos casos do que sería esperado nun servizo que o Concello ten externalizado. Por tanto, eso non o podo deixar no aire, non sei se entendín ben ou non, pero por si acaso quero deixalo moi claro que todas as queixas que chegaron ao Concello, na súa inmensa maioría chegaron directamente ás técnicas dos servizos sociais municipais e cando chegaron a min concretamente, primeiro como concelleira ou despois como alcaldesa, todas foron trasladadas a onde tiñan que ser trasladadas e todas estudadas e tratadas tal e como debía ser estudadas e tratadas. He dito, aclarado eso, señor secretario, que se proceda á votación. Pois procedemos á votación. María Barral. A favor. Diego Fernández. A favor. Andrés Teijo. A favor. Mónica Carneiro. A favor. María de los Ángeles Veiga. A favor. José Luis Lagares. A favor. Pablo Beade. María Jesús Regueiro. A favor. Ana Belén Veiga. Andrés Pandelo. A favor. A favor. Cecilia Vázquez. En contra. José Ángel Rodríguez. María Vanessa Teijo. En contra. Eduardo Rodríguez. En contra. José Manuel Manso. En contra. En contra. Y Eduardo Vázquez. Enrique del Río. En contra. Perfecto, pois queda aprobado co voto favorable do Partido Socialista e os votos en contra do Partido Popular e do grupo. Grazas, señor secretario. Punto seguinte. O punto seguinte é aprobar a participación no POS Plus adicional 1-2020 gastos sociais extraordinarios derivados do COVID-19. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, dentro do plan provincial POS Plus 2020 que se aprobou no pleno de decembro do ano 2019, ese corrixiu logo das requerimentos enviados pola Diputación Provincial no pasado pleno, no de abril de 2020, aprobamos participar con varias obras no devandito plan logo dunha aportación de 458.469 euros da Diputación Provincial que completar 106.000 euros da chega do Concello e un total de 15.920 euros de forma inicial. Con estos 515.900 euros destinamos 48.500 euros ao pago a proveedores e 467.420 euros para diversas obras. Obras como son a mellora de urbanización e servicios nas rúas ou portais Fonte de Unta e Porta da Pontevella, a suministración para a renovación de semáforos nas avenidas da Coruña, de Castela, na avenida Fraga Iribarne e no resto da rede semafórica municipal, o suministro e instalación de aseos encastrados e autolimpiables na rúa Sánchez de Taibo e a mellora da seguridade viaria na avenida Fraga Iribarne entre a Rotonda das Cascas e a Rotonda do Centro de Saúde. Como explicamos en diversas comparecencias, este plan provincial deseñado polo goberno bipartito na Diputación Provincial é un plan dinámico e froito das políticas de atención aos concellos que está a levar a Diputación Provincial da Coruña, concedeunos de forma adicional a cantidade de 39.139 euros para que se financien gastos sociais extraordinarios derivados da pandemia do COVID-19. Polo tanto, propoñemos participar neste plan adicional e destinar os recursos para a ampliación da dotación das partidas destinadas
a garantir ingresos suficientes ás familias para asegurar a cobertura das súas necesidades básicas, xa sexan estas de urxencia ou de inserción. Nada máis nesta primeira intervención. Voceiro nacionalista ten a palabra. Ben, pois, efectivamente, en primeiro lugar, pois, agradecer a rapidez da Deputación Provincial á hora de percibir a necesidade de adoptar políticas efectivas para rescatar as persoas, non? Isto nos enlaza co punto anterior. E, como xa dixemos no seu momento, pois nós, obviamente, todas as políticas e as medidas que o Concello puxer sobre a mesa para rescatar a nosa veciñanza, pois iba a ter a nosa simpatía e a nosa acollida. E nese sentido, pois o noso voto vai ser favorable. E pouco máis resta que engadir. Así que máis nada. Grazas. Voceira popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. No, pois, evidentemente, todas as achegas económicas que calquera das administracións públicas pois poidan facilitar ao Concello de Betanzos pois para poder neste momento de pandemia e crise que vivimos pois para poder axudar pois a aquelas persoas ou as familias que máis o precisan, pois evidentemente sempre son benvidos. Polo tanto, bueno, pois evidentemente o noso apoio a aprobar esta participación no posadicional. Nada máis e moitas gracias. Voceiro do Grupo de Goberno. Sí, señora, Quere engadir nada máis que engadir. Voceiro nacionalista. Nada que engadir. Voceira popular. Nada que engadir. Ben, pois enténdese aprobado por unanimidade, señor secretario. Punto seguinte. Ou, bueno, non sei se temos que votar, igual. Bueno, eu entendo que estades todos de acordo. Moi ben. Pois daquela, punto seguinte. O punto seguinte é o punto séptimo, a participación no Plus adicional 2-2020. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Máis do mesmo, a Diputación Provincial está a facer un traballo encomiable de achega aos concellos e, sobre todo, nestes momentos no que está destinando todos os seus recursos a atención dos concellos mediante este plan dinámico. Antes falábamos das obras que íbamos a acometer, falábamos dunha partida adicional para gastos sociais e agora falamos doutra inxección económica para realizar obras. Si recordamos aquel pleno de decembro do ano 2019, a parte das obras que citei con anterioridade, levábamos unha serie de obras complementarias, posto que, insisto, estamos ante un plan dinámico no que os concellos sabemos con que cartos partimos en igualdade de condicións en función do número de habitantes, do esforzo fiscal ou do tamaño do propio municipio, unhos criterios totalmente transparentes na xestión dos recursos públicos e no reparto dos fondos dirixidos aos concellos, sin ningún tipo de arbitrariedade, e así os concellos deseñamos as nosas prioridades e incluímos para a evolución deste plan unhas obras complementarias. No noso caso, incluímos 5 obras complementarias que a pavimentación asfáltica en vías públicas municipais en varias parroquias, concretamente na de Tiobre, na de Castro Pontellas, Piadela e Requián, outro proxecto de mellora da pavimentación e da seguridade en camiños veciñais na parroquia de Requián e Piadela, a mellora da urbanización e servicios na rúa López da Torre, a mellora da urbanización e servicios nas rúas Grupo Brigantium e Manuel Naveira e a mellora da urbanización e servicios na rúa Cruz Verde e Xudeos. Nestes momentos, reitero, a Deputación inxectou ao noso Concello a cantidade de 146.772,40 euros, polo que propoñemos
que se leve a cabo unha das obras que acabo de mencionar, concretamente a número 2, a de mellora de pavimentación e da seguridade das rúas Requián e Piadela, por un importe de 135.004,95 euros e os 11.000 euros restantes destinalos a gasto corrente. Anunciar que, según nos está a trasladar a Deputación Provincial, este plan vai a seguir medrando e van a tratar de inxectar aos concellos como mínimo un adicional a maiores dunha cuantía importante. Por lo tanto, reitero o agradecemento deste equipo de goberno ao goberno bipartito da Deputación Provincial da Coruña, que está preto dos concellos e de forma totalmente transparente, aplicando uns criterios preestablecidos, axudándonos a levar a cabo obras e levar a cabo gasto social para os nosos veciños e veciñas. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Grazas. Voceiro nacionalista ten a palabra. Telegráficamente, o mesmo sentido de voto que cando se aprobou o POS en decembro do pasado ano e as mesmas pexas a selección. Isto se pode ter feito de xeito participado e o fixeron, é moi legítimo, cuidado, o fixeron vostedes co seu criterio. É moi legítimo, insisto. Entón, nós imos absternos como nos estivemos. E se me suscita unha dúbida, verdade? E si quero me aclaren e se non, non. Si tan xusto, ecuánime e rigoroso é o POS Plus da Deputación co reparto dos concellos de fondos de forma transparente en base aos criterios obxectivos iguais para todos os concellos, por que o Concello de Betados non pode facer o mismo cando reparte fondos a entidades do concello? Mais nada. Grazas. Voceira popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, pois no mesmo sentido que no anterior punto, todo o que sexa bo e positivo para o noso concello e para mellorar, pois neste caso, estes camiños, pois evidentemente será ben recibido e, polo tanto, pois o noso apoio tamén neste punto. Nada máis que engadir. Moitas gracias. Voceiro do Grupo de Goberno. Sí, brevemente, como non llevo a contestar as aclaracións que nos pide, señor voceiro do Grupo Nacionalista, o criterio que utiliza o Concello de Betanzos é o mismo que utiliza a Deputación no ámbito da cultura, creo que dirixida polo Bloque Nacionalista Galego, cando quita unha serie de convocatoria, fai con criterios obxectivos, aquí o que acabamos de ver e de tratar con vostedes unha convocatoria que vamos a tratar de quitar con criterios obxectivos para a loita contra a pandemia ou cando se quitan subvencións en concorrencia competitiva. Cando o Concello estima que hai que asinar unha serie de convenios coas entidades máis significativas e que están a realizar as súas actividades dunha forma importante, ao igual que a Deputación Provincial no seu gabinete de cultura, na súa área de cultura, asina convenios con entidades da provincia por entender que están a realizar no eido cultural un traballo importante, pois é o mesmo criterio, o que utiliza a Deputación o Bloque Nacionalista Galego como o que utiliza o Partido Socialista en Betanzos. Nada máis que engadir. Voceiro nacionalista ten a palabra. Voceiro nacionalista ten a palabra. Eu creo que non está, Non está. Non. Pois, voceira popular, se quere intervir e despois doulle a palabra ao voceiro nacionalista, por favor. Nada máis que engadir, gracias. Ben. Non sei se está o voceiro. Sí que está, agora creo que sí. Voceiro nacionalista ten a palabra. Perdón, que non daba activado o micrófono antes de nada. Dicía que o mesmo, exactamente o mesmo, pero ao revés, sin intención de abrir debate, non? Insisto, o noso voto é abstención, xa non me acordaba, perdón, gracias.
Ben, pois, señor secretario, que se someta á votación. Pois sometemos o punto a votación. María Barral, A favor. Diego Fernández, A favor. Andrés Teijo, A favor. Mónica Carneiro, A favor. María de los Ángeles Veiga, A favor. José Luis Lagares, A favor. Pablo Beade, A favor. María Jesús Regueiro, A favor. Ana Belén Veiga Pita A favor. e Andrés Pandelo, A favor. Cecilia Vázquez, A favor. José Ángel Rodríguez, A favor. María Vanessa Feijo, A favor. Eduardo Rodríguez, A favor. José Manuel Manso, A favor. Eduardo Vázquez A favor. e Enrique del Río. Abstención. Antes xa comunicaras a túa abstención, supoño que será o mesmo. Sí. Ben, pois este punto queda aprobado co voto favorable do... Sí, sí, sí. do Partido Socialista, do Partido Popular e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. O punto octavo é a moción do Grupo do Partido Popular sobre a adopción de medidas sociais e económicas en relación á crise do COVID-19. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, pois a intención deste grupo municipal, polo menos durante a duración desta crise, desta pandemia, pois será a de, como manifestamos dende o principio, da máxima coordinación e lealdade. Presentaremos única e exclusivamente pois mocións e medidas de apoio pois á poboación de Betanzos. En esta liña pois presentamos esta moción que, bueno, vou a saltar a exposición de motivos, non a vou a ler completa porque todos somos coñecedores da situación que estamos a vivir. Simplemente, bueno, pois decir que penso que todas as administracións pois debemos e deben de traballar pois na mesma liña, evidentemente cada unha dentro das súas competencias, do seu marco competencial, pero sí debe de existir, bueno, pois unha coordinación e cada unha das administracións, pois evidentemente na medida da súa disponibilidade económica, pois debe de estar, bueno, pois á altura. Evidentemente, pois nós pensamos que debemos de velar polo noso concello en función pois, das disponibilidade orzamentaria e tamén persoal, evidentemente. Polo tanto, bueno, pois nos presentamos unha proposta de acordos. En primeiro lugar, isto, bueno, pois ten unha explicación, amosar o pésame da corporación que xa se fixo na anterior sesión plenaria, pero evidentemente, desgraciadamente, pois siguen morrendo pois persoas cada vez menos, evidentemente, pero bueno, volver a amosar pois o apoio e recoñecemento a todos os profesionais, tanto da saúde como de servicios sociais, seguridade e restantes servicios esenciais que, así como os voluntarios que contribuíron, bueno, pois a minimizar os danos causados polo COVID-19. O seguinte acordo sería a creación urxente pois, dunha mesa de orzamentos na que estemos integrados os tres grupos políticos que formamos a Corporación Municipal, así como polos técnicos municipais que se considere que, bueno, a intención e o obxecto de adaptar o orzamento do noso concello pois á nova situación, evidentemente pois tratando de reforzar as partidas orzamentarias en materia de servicios sociais e promoción económica para, bueno, pues para tentar axudar na medida das posibilidades, como decía,
pois a aquelas persoas que máis o precisen. A segunda das medidas é a creación dun comité para a recuperación de Betanzos, que pensamos que debe estar formada tamén por unha persoa de cada grupo político, e decidimos, pois integrar a un ex portavoz de cada un dos grupos municipales que actualmente formamos a corporación, nas persoas de Antolín Sánchez Presedo, Jaime Pita Varela e Andrés Otero. Pois penso que non é necesario que expliquemos por qué, cal é o motivo. Penso que calquera dos tres pois teñen demostrado, pois ao longo da súa vida, non só política, senón, pois con diferentes responsabilidades en diferentes ámbitos, tamén políticos, evidentemente, pero tamén, pois educativos, empresariais, etcétera, etcétera, e por iso precisamente pensamos que sería importante que eles, pois que aportasen a súa visión, o seu punto de vista, e tamén pois as súas ideas para, pois entre todos tratar de, de recuperarnos da mellor maneira posible. Tamén podría integrarse por profesores universitarios de formación profesional, dos diferentes ámbitos educativos, tamén, por suposto, técnicos municipais, así como representantes de hostaleiros, comerciantes, empresarios e entidades sociais. En definitiva, pois unha mesa, un comité integrado, pois polos grupos políticos, por persoas que xa tiveron responsabilidades na nosa cidade e noutros ámbitos, en outras administracións, así como, pois representantes do tecido asociativo e do comercio, hostelería, principalmente serán os grandes afectados desta crise, así como polos técnicos municipais e aquelas, persoas que se consideren, evidentemente, un comité aberto. Pensamos que 20 cabezas poden pensar e aportar, evidentemente, máis ideas que 5 ou que 10, e polo tanto de aí esa proposta. Despois, unha nova proposta que é unha estrategia de dinamización e consumo no comercio, servizos e hostelería local, que podería, pois ter un mapa interactivo que facilite pois a localización de cada un, a localización, e o coñecemento de cada un dos negocios, os servizos que presta cada un deles, así como implicación nunha plataforma de ventas online que xa puxeron en marcha diferentes comerciantes do noso concello, e tamén pois unha planificación de actividades culturais e de ocio en todos os barrios. Evidentemente, pois a idea é tratar de dinamizar o consumo, principalmente pois naqueles sectores máis afectados, e, polo tanto, pois facilitando de alguna maneira este consumo, esta dinamización, tendo en conta pois a todos os barrios da nosa cidade. No punto cuarto, apoio económico directo a familias con dificultades por COVID-19, que evidentemente algunha xa se está levando a cabo, como as axudas alimentarias ou de emerxencia social. Despois, a aprobación dun plan de apoio ás entidades sociais que traballan cos colectivos máis vulnerables e na loita contra a violencia. Crear tamén microespazos de conciliación para as familias, evidentemente, a medida que isto vai avanzando e que todas as persoas se van incorporando escalonadamente aos seus postos de traballo, aqueles que teñen a sorte de, evidentemente, de ter un traballo, pois terán máis dificultades de conciliación laboral e familiar, e, polo tanto, pensamos que sería importante facilitar algún espazo, algún horario que facilite esta conciliación. O punto sétimo, unha programación alternativa á Feira Franca Medieval. É certo que por unanimidade xa se decidiu anular, evidentemente, como outras festas
de importante calado dentro da comunidade autónoma e dentro do Estado, pero, bueno, pensamos que non nos debemos de quedar aí e que sí sería interesante, precisamente na mesma liña da estrategia de dinamización e consumo no comercio, servizos e hostelería, pois de alguna maneira favorecer esa dinamización e o consumo principalmente, neste caso, na hostelería e no comercio, que serán os grandes afectados por non poder celebrarse a feira franca medieval. E, por último, evidentemente, tendo en conta a proximidade das festas patronais de San Roque, tamén pois poder estudar e rediseñar pois na medida das posibilidades, evidentemente, que nos permita o avance do COVID-19, pero sí ir pensando e ir rediseñando en que maneira, bueno, pois o Concello pode, bueno, pois presentar de alguna maneira pois unha programación alternativa ou tendo en conta, bueno, pois algunha dos eventos de maior importancia dentro pois das festas do noso patrón. Pola miña parte nada máis, moitas gracias. Grazas. Voceiro nacionalista ten a palabra. Sí, bueno. Hola, voceiro nacionalista Gracias, señora alcaldesa. Ben, ten a palabra. perdón, que se me activa un pouco tarde o micrófono. Ben, en primeiro lugar, pois eu faceríamos un distingo en dúas ou tres partes do que nos propón o PP nesta moción, non? En primeiro lugar, o emocionado recordo ás persoas que nos deixaron a causa da pandemia, obviamente, non pode ser de outro xeito, e a gratitude a todos os servizos esenciais, emerxencias, voluntariado, protección civil, as voluntarios de ONGs, da Cruz Vermella, de todas as que están traballando a diario por atender, por rescatar persoas de situacións moi complexas e comprometidas, pois obviamente toda esa gratitude extensible a quen non parou de traballar porque non nos faltara absolutamente nada nestes meses, pois obviamente de ben nacido ser agradecido, non? Entón, vaya por diante. Esa parte, por suposto, ao 100%. Hai unha segunda parte que son as dúas mesas que nos propoñen desde o noso punto de vista e hai unha terceira parte que son xa propostas ou esbozos de propostas que non pasan dun enunciado e que haberíamos de concretar, non? Entón, ben, pois eses esbozos ni ben ni mal ni todo o contrario, son o suficientemente ben escritos para que como vas dentro do que se pon, non? E logo na cuestión das dúas mesas dos dous foros que nos propoñen. A mesa dos orzamentos moi ben, pero claro, nos faltan moitos datos do que podemos dispor, do que xa está gastado, do que está comprometido e demais, para poder facer ese traballo con mínimo rigor e unhas garantías de que non é perder o tempo. Estes datos tenos o goberno, tenos os técnicos municipais, obviamente, e facerlles a digestión, cando menos para o Bloque Nacionalista Galego, vai levarlle un pouquiño de tempo. Nin ben nin mal, pero quero dicir que non xogamos todos agora mesmo coas mesmas cartas para poder sentarnos a esa mesa, por dicilo cunha imaxe, e non quero... Igual o símil non é o máis apropiado. E despois a cuestión da mesa de reconstrucción, además. Nós consideramos, con todo respecto aos tres nomes que poñen encima da mesa, non sei se dirixiron a eles ou non antes de sacalos ao candelero, mas nós creemos que, honestamente, ademais, e non é unha cuestión ideolóxica, quen ten a responsabilidade e a legitimidade democrática para buscar propostas, para tender pontes de acordo e para adoptar medidas para rescatar a nosa veciñanza é a corporación, que non podemos poñernos de lado ou meterlle a outro o marrón de pensar por nós neste momento, non? E, a ver, eu entendo perfectamente que se fai a proposta de experiencia política
máis longa ou máis extensa ou máis floreada ou con máis cargos ou con menos cargos, e entendo, vou quedarme co positivo da proposta. Nos entendemos que tiñamos que facer outra cousa, non esta cuestión. Nos non imos votar en contra da proposta, vaya por diante, pero nos creemos que a cuestión é abrir, non sei cal é o mecanismo, unha mesa non, porque podería ser unha locura, pero abrir esta participación non ás 20 cabezas que dicía a voceira do PP, sino ás 13.000 cabezas que habitan e pensan Betanzos todos os días. E eu vou dicir polo seguinte, estas persoas teñen unha experiencia enorme no seu ámbito, como calquera outra persoa. E probablemente quen asesora o goberno do Estado ten unha experiencia enorme no seu ámbito, pero pasaron cousas pequenas do día a día por uniformizarlo todo, pasáronse cousas que afectan a pouca xente, pero que ao final nos a todos. Estou pensando en cuestións como as hortas de autoconsumo, cousas deste estilo, que se pasaron nesas grandes liñas e que unha persoa que está no Aio des, unha veciña calquera nosa, que está en esa cuestión, en calquera momento non la traslada. Que en día venme esa cabeza porque foi moi sonada, con varios, ou como pasou cos mercados, para diante e para atrás, pero seguramente haxe outras. Entón, se facemos un mecanismo, non sei se é un correo electrónico, non sei se é un teléfono, non o sei. Ou todos, ou ningún, ou outro mellor, non o sei. Se facemos un mecanismo que permita a calquera veciña nosa aportar unha proposta, o correo sume tal cousa, diga aquilo no xornal, oye, outro día dando unha volta falamos desto. Exprimimos a naranxa ao 100%. E eu creo que neste momento, se temos que facer algo, é escoitar a todos, precisamente, para que non se nos escape nada. Claro, dentro do que nos entra nas mans, que somos un concello. Porque moitas cousas que nos estamos vendo forzados a facer como administración local e moitas cousas das que se propoñen nesta proposta, a título iniciativo simplemente, probablemente, quen tiña que facelas era o goberno galego. Moi probablemente, porque quen ten as competencias, o coñecemento e os recursos, porque probablemente a nós en voluntariedade e voluntarismo non nos ganen, pero con favas contadas, a voluntariedade e o voluntarismo crean unha expectativa que ao final xenera frustración por non poder atendela. Entón, eu creo que si recoller todo o mellor, e cremos no BNG que iba mellor tirada a cousa, facendo un proceso de participación e de diálogo. Xa digo, non teño emenda porque non se nos ocorreu cal era o mellor mecanismo neste contexto, pero abrilo a todo o mundo. Contar con estas persoas, por suposto. Con un profesor universitario que é veciño de Betanzos, que naceu na Ribeira ou que onde sea e que quere nos ceo mandarnos tal, por suposto. Pero non limitarnos a eso. Porque en este momento non podemos permitirnos o luxo de por crearmos un comité de expertos e eu, con todas as comillas que se me poden poñer ao meterme nunha comisión dese calibre, que son un ignorantiño, se nos pode pasar algo de todos os días que sexa fulcral e que nos pase por diante dos vecinos. Entón, eu apostaría máis nesa liña, xa digo, non é unha emenda porque non a elaborei, pero creo que iría mellor a cousiña por aí. E o noso voto, xa digo, vai ser de abstención por todo o exposto, máis nada. Grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, por casualidades da vida, fai hoxe exactamente un ano que se celebraron as eleccións municipais do ano 2019. Eleccións nas que os veciños e veciñas de Betanzos apoiaron decididamente e contundentemente a candidatura de María Barral, obtendo máis de 3.200 votos, o 45,56%, e 10 concelleiros. É dicir, os nosos veciños e as nosas veciñas depositaron neste grupo de goberno a súa confianza para que gobernara cunha amplia maioría. A pesar diso, e sobre todo, ante a situación que estamos a sufrir, crise sanitaria, crise económica, a alcaldesa está a tratar de buscar o maior consenso en asuntos tales como medidas fiscais para apoiar o tecido empresarial e as familias, a convocatoria de axudas dirixidas a autónomos e a microempresas ou a toma de decisións sobre eventos claves na nosa economía, como é a Feira Medieval. Esta é a forma de actuar da nosa alcaldesa e, por seguinte, deste grupo de goberno. Tratar de buscar consenso e acordos a pesar de ter unha ampla maioría. E, cousa distinta, é o que o Partido Popular pretende conseguir con esta moción que hoxe nos presentan. Pretenden dirixir dende a oposición a labor deste goberno mediante protagonismo que a veciñanza non lles otorgou. Miren, primeiro, presenten esta moción aos seus compañeiros e compañeiras de gobernos autonómicos
que teñen maiorías ou que están apoiados na extrema dereita máis rancia para que, como mínimo, gobernen tendo en conta a oposición do mesmo xeito que se ten neste Concello. Efectivamente, o día 13 de marzo, ás 15:20 horas, o presidente do Goberno anunciou nunha rolda de prensa a declaración do estado de alarma en España e, posteriormente, ás 19 horas, era Núñez Feijóo o que comparecía na televisión de Galicia para anunciar a declaración de alarma sanitaria en Galicia, publicándoa ese mesmo día nunha segunda edición do Diario Oficial de Galicia. O día anterior, o xoves 12 de marzo, o Concello de Betanzos xa decidira suspender todos os actos previstos a partir dese día, tanto actos deportivos como culturais, para así evitar aglomeracións no noso Concello. A partir de aquí, este goberno local estivo, está e estará ocupado e preocupado na loita contra a pandemia e tomando decisións e levando a cabo accións dirixidas a paliar o impacto económico, sanitario e social que o COVID-19 trouxo consigo a nosa veciñanza. Chegan vostedes bastante tarde con esta moción que, ao igual que fan as institucións que gobernan, pretenden quitar rédito político da pandemia máis grave que se recorda no mundo moderno. Piden que se amose o pésame de corporación ás familias das persoas falecidas pola pandemia e os recoñecementos profesionais e voluntarios que están a pelexar contra a pandemia. E, ou non se enteran, ou, insisto, queren quitar rédito político, pois isto xa se fixo na anterior sesión plenaria. E máis, a parte do pésame e do recoñecemento da corporación, gardouse un minuto de silencio. A continuación, falan dunha serie de medidas orzamentarias, creando unha mesa de orzamentos para adaptar e reforzar o orzamento. Isto xa se está a facer, e xa lles informou que se ia modificar o orzamento para establecer unha liña de axudas a autónomos e microempresas que se levaron para o seu consenso a unha xunta de voceiros, e o reforzo de partidas en materia de servicios sociais xa se está a facer. Incluso, acabamos de facelo neste pleno, grazas ás achegas da Diputación Provincial, mentres a día de hoxe a Xunta nin está nin se lle espera. E para colmo da desfachatez política que acaban de amosar con esta moción, propoñen que se cree un comité con representación de esvoceiros, un do PSDG-PSOE, un do Partido Popular e outro do Bloque Nacionalista Galego. E nin siquera, no caso do Partido Socialista de Galicia, o falaron coa persoa proposta. E máis, enterouse pola prensa. Para engadir, teñen a osadía e a desvergoña de propor vostedes aos representantes de outras formacións políticas, obviando a estas, obviando a outros voceiros e voceiras, e o que nos parece xa o súmum de deslealtade e falta de respeto a esta institución que nin nomean aos exalcaldes do período democrático que seguen con nós, a don Vicente de la Fuente, a don Antolín Sánchez Presedo, a don Manuel Legares Pérez, a dona María Dolores Faraldo Botana e a don Ramón García Vázquez. Insisto, chegan tarde. Dende o inicio da pandemia xa estamos traballando, asumindo as nosas competencias e as que non son nosas. E a Xunta non asumiu. Proporcionamos equipos de protección aos nosos traballadores e traballadoras, á residencia de anciáns, ao centro de Paimeni, repartimos mascarillas aos comerciantes dos pequenos establecementos de produtos básicos, ao principio da pandemia, a esos pequenos comercios de alimentación ou de servicios que non tiñan donde conseguir EPIs, pois aí estuve o Concello repartindo mascarillas. Entregamos máscaras protectoras faciais a todos os traballadores e ás empresas que así o solicitaron. Prestamos servicios de transporte aos profesionais do centro de saúde nas visitas aos domicilios de veciños afectados polo coronavirus. Repartimos routers aos escolares que non tiñan conexión á rede e así poidan continuar coa súa formación. Convocamos varias xuntanzas de voceiros para tratar a modificación de tasas e impostos e a elaboración dunha convocatoria de axudas directas a autónomos e microempresas que suspenderon a súa actividade ou viran reducidos os seus ingresos e reforzamos de forma considerable a compra de alimentos para as familias necesitadas. Reforzamos a partida económica de axudas de emerxencia. Adquirimos mascarillas para repartir nos próximos días entre as persoas maiores de 65 anos e as familias con menos recursos, ademais aos nenos e nenas entre 6 e 14 anos de idade. Levamos tempo traballando na elaboración dunha campaña de apoio ao comercio e á hostelería local para a volta á nova normalidade. Estamos traballando cos técnicos municipais para deseñar unha axenda cultural e de ocio que, mantendo as medidas de seguridade, axuden ao noso comercio, a nosa hostelería e a nosa veciñanza a volver ao seu día a día. E aquí, no tema das festas, si temos noticias da Xunta de Galicia. Escorren o bulto e dignos que as condicións das festas deberán ser marcadas antes polo Goberno Central e unha vez rematado o estado de alarma
que se fora por vostedes e pola vosa irresponsabilidade política este estado de alarma xa estaría rematado, serán os propios concellos os que establezan as pautas. Polo tanto, estamos, dende a Xunta de Galicia, pedimos competencias, pedimos que o Goberno central non siga co estado de alarma e cando se fala das festas xa será o Goberno central o que marque as pautas e xa se amañarán os concellos que nós aquí nin pinchamos nin cortamos. Eso sí que é un exercicio de irresponsabilidade e de non asumir as súas competencias. Polo que estamos a ver, o señor Núñez Feijóo parece ser que ata o 12 de xullo non se vai a mollar. Polo tanto, este goberno local está ocupado e preocupado da nosa veciñanza, traballando arreo no eido sanitario, económico e social, deseñando a volta á normalidade. Todas as accións que dende o Grupo Popular están a demandar nesta moción xa están a levarse a cabo e xa foron informados e incluso se lle está a dar a posibilidade de consensuar medidas. E como non concordamos nin nas formas nin no fondo, obviando aos partidos, aos exalcaldes, á exalcaldesa, pedindo medidas que xa estamos a levar a cabo, accións nas que xa estamos a traballar e, como ademais pensamos que o que buscan é quitar rédito político dunha situación na que este goberno local xa tratou de consensuar, os aspectos máis importantes desta moción que presentan vai a decaer e non vai a ser aprobada. Nada máis nesta primeira intervención. Grazas. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Vou a empezar a respostar ao compañeiro do Bloque Nacionalista Galego. Eu tamén estou de acordo en que a mesa de orzamentos, evidentemente, sen datos, pois non sería posible. Evidentemente, non temos capacidade para desgranar un orzamento sen ter os datos oportunos e, precisamente, pois a proposta desta mesa era precisamente pois poder ter coñecemento da situación actual do orzamento para tratar de aportar coñecemento e ideas. Con respecto á mesa, o Comité para a Recuperación de Betanzos, é un comité, a idea é que sexa ou que fora un comité aberto, un comité flexible, e evidentemente isto non son máis que propostas. Polo tanto, nós estamos de acordo evidentemente en que todos e cada un dos veciños e veciñas que queiran aportar e que queiran ofrecer as súas suxestións e as súas ideas serían benvidas. Incluso pensábamos nun inicio en facer este comité, despois que este comité se poidera subdividir por áreas que estiveran formadas máis xente, porque entendemos que entre máis cabezas, como dixen na primeira intervención, sería evidentemente moito máis sinxelo e moito máis constructivo e moito máis colaborativo, non? A saída desta pandemia e desta crise. Con respecto ás palabras do voceiro do Partido Socialista, en primeiro lugar, quero decirlle que se ten algún problema coa Xunta de Galicia, maniféstalle a Xunta de Galicia por escrito ou da forma que considere o seu malestar ou o seu descontento. Evidentemente, eu non son voceira da Xunta de Galicia, son voceira do Partido Popular no Concello de Betanzos e tampouco lle vou a tolerar que nos insulte, que diga que desfachatez política, desvergoña, irresponsabilidade, pero vostede que se cree? Vostede pensa que por ter unha maioría absoluta pode soltar pola boca todas as cousas que acaba de soltar? Cando a única intención deste grupo político é aportar e axudar, está claro que este goberno non ten interese en que ningún dos voceiros e ningún dos membros da Corporación Municipal que non sexan os que forman o goberno teñan nada que decir. Paréceme moi ben.
Vostedes, como ben nos recordou, non é necesario que nos lo recorde, que ben nos sabemos, teñen unha maioría absoluta ampla e, polo tanto, pois, evidentemente, poden facer o que lles pete. O que non lle vou a permitir é que diga o que lle pete. Eso sí que non o vou a permitir. Nin vou a permitir que acuse a Núñez Feijóo, porque eu creo que este grupo non acusou en ningún momento ao goberno de España de todas as cousas que fixo mal. E podíamolo ter dito por activa e por pasiva. Eu prometín, dende o minuto 1, lealdade e creo que así o manifestamos. Ahora, se non entenden a axuda, se non entenden as ideas, e se o único que entenden é de insultar, xa dixen que amosábamos o pésame porque tiñan morto máis persoas dende o último pleno. Bueno, se non está tampouco de acordo con eso, bueno, pois nada, oye, estupendamente. Quer decir, a min paréceme todo moi ben. O que non vou a tolerar é que nos insulte. O que non vou a tolerar é que me trate como se eu fora a voceira da Xunta de Galicia. Porque non o son. E non se equivoque. Estamos nunha pandemia e nunha crise. Entón, máis humildade, menos insultos e máis traballar. Eso é o que debería de ter feito. Non chegamos tarde. Está aquí a señora alcaldesa, coa que tuve moitas conversas, dende o minuto 1 a que lle trasladei todas e cada unha das ideas e propostas que se nos ocurriron a nós e a xente que nos las trasladaba desde o minuto 1, desde o día 15 de marzo. Entón, tarde, non. Nin tarde, nin desfachatez, nin desvergoña, nin irresponsabilidade. E volvo a insistir, non lle vou a tolerar esa chulería, esa prepotencia, esa falta de humildade. Nada máis que engadir. Moitas gracias. Voceiro nacionalista ten a palabra. Hola. Voceiro nacionalista. Hola. Sí, escoítase. Ahora sí, ten a palabra. Hola, que hai? Grazas. Ben, perfecto. Teño que cambiar de ordenador, vale. Moi brevemente, nos as pegas que poñíamos a estas dúas mesas, como a outras veces que se teñen proposto máis comisións e máis informes técnicos e demais, é simplemente por unha cuestión, é dicir, hai puntos nos que vemos pouco operativos determinados formatos de traballo, enviamos unha pega ao problema para poder aportar, e volverei sobre este tema, poder aportar suxestións de quen teña unha idea concreta no seu ámbito e non sexa ningún destas persoas elixidas. E sempre dicimos o mesmo, bueno, hai ese acerto, non, de que cando non se quere sacar algo adiante se fai unha comisión. Eu entendo que neste caso non vai por aí, pero, insisto, non nos parece o formato máis atinado. E por iso poñe esa pega. Eso sí, sempre dicimos o mesmo e por eso sempre nos astemos en este tipo de cuestións, aínda que non compartamos fondo. Toda a información que se poida ter sempre é benvida. E neste punto volvo ao das aportacións. Nos fixemos desde o minuto 0, desde que nos chamou a alcaldesa para ver se antes de que houbera estado de alarma vamos aos parques infantís e pechábamos as salas culturais e pechábamos outros equipamentos do Concello e dixemos que, por suposto, e que para o que quixera tiñamos o teléfono acceso 24 horas e falara con nós do que considerara e que faríamos en reciprocidade un toque de teléfono, un toque de correo electrónico cada vez que algo se nos ocurrira, nós, por meses e pico, mandando propostas. Algúnas máis de calado, outras máis para un minuto de lecer, que tamén é importante oxigenar a cabeza nun cuadro como que temos.
E honestamente non sabemos si... O sea, sabemos que foron chegando porque algunha non iba a arquivar xunto se nos dixo, oye, que non chegou ETA, pero despois non sabemos que recorrido teñen. Entendo que hai cuestións para o día despois que algunhas mandamos que evidentemente teñen un percorrido máis amplo, pero outras cuestións xa viñeron quedando resesas polo camiño sen que se nos contara si se iban a ter en conta ou non, ou para que, quero dicir, nós non variamos a nota, entendemos que o primeiro, rescatar as persoas e facer todo humanamente posible, e o seguimos a facer máis, evidentemente, despois cada quen os seus actos tamén se retratan. Nós mantemos o voto de abstención, María, que non vai sair adiante a proposta como manifestou o voceiro do grupo de goberno do PSOE, porque entendemos que hai cousas razoables que se poden ter en conta, aínda que se teña maioría absoluta e non custa nada, e porque hai cuestións que, bueno, pues, están feitas hoy que alegría, traballo que aforramos, honestamente. E máis nada, moitas grazas. Grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Señora alcaldesa, empezando polo final novamente, é certo o que ven de manifestar o voceiro do Bloque Nacionalista Galego e froito desas achegas que está a facer tanto el como o Grupo Popular nesas xuntanzas de voceiros, se consensuaron unha serie de medidas fiscais na que se recolleron achegas do BNG e do Partido Popular e se traballou nun texto de axudas dirixidas a autónomos e microempresas que están a ser informadas pola intervención municipal e é certo, se lles pediu que non se fixeran públicas estas conversas para non crear falsas expectativas hasta que tiveramos redactado un documento definitivo e así o fixo o Bloque Nacionalista Galego. Mostrou total discreción e non fixo pública ningunha das propostas. Outros non poden decir o mesmo. Cando se pretende e se propón, obviando a un partido político, nombrar un representante da súa organización e non se lle consulta a esta organización nin ao propio representante, eu tildo e clarifico eso de desfachatez. Cando se obvian aos exalcaldes para unha mesa de expertos, para min é unha desvergoña política. Se me pide que non insulte, eu non insultei de forma persoal a ninguén. Reitero, tildei de desfachatez o feito de obviar as conversas con un grupo político ou con unha persoa que é proposta para desempeñar unha representación nunha comisión e nin siquiera se lle consulta. E máis, nun texto se abre comillas, se pon Antolín, coma Jaime, coma Andrés, non sei nin quen é Antolín, nin quen é Jaime, nin quen é Andrés, o podo imaginar. Para min, cando se obvia a un colectivo tan importante como os exalcaldes, é unha desvergoña, si o é, e eu, reitero, non insultei a nadie de forma persoal. A min se me di xeulería, prepotencia e falta de humildade. Pois ningunha das tres. Eu estou a defender a este equipo de goberno, aos veciños e as veciñas con o noso traballo e tildei a forma de presentar esta moción como a tildei. Insulto persoal ningún. Si o recibín, pero dame exactamente igual que me insulten. Parece ser que non se pode mentar aquí ao señor Núñez Feijóo. O sea, vostede pon na moción que hai que asumir que todas as administracións asuman as súas competencias e o que dixen é que a Xunta nin está nin se lle espera a todo momento no Concello de Betanzos. Mentras, a Diputación Provincial da Coruña acaba de inxectar 40.000 euros para habilitar partidas de carácter social ou acaba de habilitar 147.000 euros para levar obras, vostedes piden que se reactive o tecido empresarial de Betanzos e non hai ningunha axuda dende a Xunta de Galicia para isto. A día de hoxe estarán esperando ao 12 de xullo. E é máis, acaban de suspender todas as subvencións dirixidas a políticas de turismo aos concellos dende a Xunta de Galicia. E máis, xa non vai haber subvención para técnicos turísticos cando Feijóo di que adianta as eleccións porque a partir do 12 de xullo vai haber unha afluencia masiva de turistas procedentes de Madrid
e de Castela León e, polo tanto, temos que estar preparados. E para contrarrestar eso e para estar preparados, nos cercena poder ter un técnico de turismo. É un debate político vostede fala de competencias e eu falo de competencias. Mais traballar, podemos todos traballar máis, pero mire se estamos a traballar que todo o que piden xa está en marcha. Malo sería se a día de hoxe tuviéramos que redefinir a programación da feira medieval, malo sería se a día de hoxe tuviéramos que convocar a unha comisión para que nos dixera o que teñamos que facer na temporada estival no eido da cultura, do deporte e do ocio. Este goberno está a traballar por e para os veciños de Betanzos. Sempre o fixo e sempre o fará. Nada máis, señora alcaldesa. E reiterar o voto negativo do Grupo Socialista pola forma e polo fondo desta moción. Grazas. Antes de someter a votación esta moción, quixera facer un par de aclaracións. Por unha banda, claro que sí, falar desa comunicación continua cos dous voceiros da oposición dende o minuto cero, dende o día 12 de marzo, é certo, e penso que foi está a ser moi positiva para o Concello e para a nosa cidadanía, que é do que se trata. Decir que todas as achegas, tanto do Bloque Nacionalista Galego como do Partido Popular, entendemos que se están a ter en conta ou se terán en conta no futuro na medida das posibilidades do noso Concello, e esa é a idea. Coincido coa proposta idea que manifestou o voceiro nacionalista na súa primeira intervención de articular un mecanismo que permita a cada veciño e veciña de Betanzos facer unha proposta, unha achega ao Concello. Podo decir que todos os días no Concello recibimos correos electrónicos de veciños e veciñas de Betanzos, moitas veces con propostas, moitas veces con queixas tamén, é certo, a veces tamén con alabanzas a algo levado a cabo, pero sí me parece acertado poder establecer ou afianzar este mecanismo ou crear outra ferramenta, pareceme importante. Por suposto, ese mecanismo está articulado ás 24 horas do día, como dixo algún dos que me precederon na palabra, con todos e todas os membros da corporación. Todos e todas os membros da corporación teñen o teléfono ou o correo ou calquera outro medio, outra canle, aberto para calquera proposta, suxerencia, a prol da nosa veciñanza. Díxeno antes de agora, díxeno o día 12 e manteño hoxe. Pero entendemos o Partido Socialista que esta moción que nos plantexa o Partido Popular, ademais de que xa se está a levar a cabo, como explicou o voceiro socialista, moito do que aquí se propón non se corresponde e o que se conseguiría con ela sería ralentizar moitos dos temas dos que xa temos moi avanzado toda a corporación. Entendemos que nun consenso amplísimo, na inmensa maioría do que a crise se propón. E no resto, entendemos que só ralentizaría calquera proceso de achega en positivo para a nosa veciñanza. Mais alá do que non compartimos as formas, por suposto, nalgúns dos puntos, como xa dixo o voceiro socialista. E en canto a competencias, sin agrandar o que xa se dixo aquí por ambas partes, creo que cada unha das administracións ten que pararse a pensar e, por suposto, dar un paso adiante nas súas competencias e ser moitísimo máis claro coa veciñanza que está a esperar respostas que sí, en moitos casos están a chegar tarde, É o caso de moitos temas que se nos veñen enriba dende o punto de vista educativo, dende o punto de vista da conciliación, dende o punto de vista
do ocio dende o punto de vista de todos os temas prácticamente. Entendo que esta é unha pandemia histórica, xa o falamos moitas veces, que ninguén tiña previsto, que nunca se afrontou nada parecido, pero sí é certo que chega a hora de dar respostas claras e concisas en moitos dos eidos dos que ten competencias, nalgún caso o Estado, é certo, e en moitísimos dos casos a Xunta de Galicia. E en outros o Concello, evidentemente. E en eso eu espero que a Corporación continúe a traballar conxuntamente e este grupo de goberno, desde logo, de forma incansable a prol dos veciños e veciñas de Betanzos. E dito eso, señor secretario, que se proceda á votación. Moi ben, pois procedemos á votación deste punto da orde do día. Comenzamos activamente. María Barral. En contra. Diego Fernández. En contra. Andrés Feijóo. Mónica Carneiro. En contra. María de los Ángeles Veiga. En contra. José Luis Lagares. En contra. Pablo Beade. En contra. María Jesús Regueiro. En contra. Ana Belén Veiga. En Andrés contra. Pamelo. En contra. Cecilia Vázquez. A favor. José Ángel Rodríguez. A favor. José Manuel Manso. A favor. Eduardo Vázquez. A favor. Abstención. Perfecto. Pois esta proposta queda rexeitada cos votos a favor do Grupo Partido Popular, en contra do PSOE e a abstención do Grupo do BNG. Pasamos, se queredes, ao punto seguinte, que é ao punto 9º, a moción do BNG para a elaboración dun plan galego de reactivación económica. Voceiro do BNG ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois, precisamente, si se quere, esta continúa anterior polo debe que detectamos nas políticas do goberno galego e que pois, son importantes no Concello polo que afectan, non? O mes pasado falábamos da necesidade da derogación da Lei Montoro para poder destinar o remanente de tesouraría para rescatar as nosas veciñas que o precisen. E nese sentido entendemos, e así o propomos, que a propia FEGAM ten que o facer sin subordinarse nin diluirse na FEM, porque os nosos concellos galegos, precisamente pola nosa casuística, por como nos implantamos no territorio as galegas e o noso avellentamento poboacional, dispersión e demais, xa temos falado mil veces, pois o noso país ten un coste de prestar servizos moi superior a outras latitudes do Estado español. Entón, non podemos diluir esas singularidades porque nos custan e porque implica polo que implica, a hora de emprestar servizos. E cando iso, pois votamos en falta que o goberno galego, pois de algún xeito, asuma precisamente esa condición de goberno galego, non? Nun cadro como que temos, o que consideramos no BNG, é que ten que estar claro unha estrutura nacional de solidariedade e os mecanismos clarísimos, para que cheguen precisamente a axuda a quen o precisa con independencia de que se nun concello a corporación puxo en marcha un mecanismo non. Quer dizer, as axudas nas que estamos traballando para colaborar no rescate do comercio das PEMES de Betanzos, quen tiña que facelo era a Xunta de Galiza. E empezaba a abrir, cando o BNG lle lo pediu nunha reunión desas do señor presidente da Xunta con as outras forzas do Parlamento, empezaba a abrir cando o Bloque o propuxo. Unha axuda de 2.000 euros a todos os
autónomos e autónomas nun pago único precisamente para paliar esta cuestión. Estamos acabando maio, mes e pico despois, e a Xunta aínda non puxo en marcha unha cousa que para nós é fulcral precisamente polo volume de emprego que representa a pequena empresa, a PEME e os autónomos, as persoas autónomas no noso país, que é que a Xunta ten que poñer en marcha unhas axudas, un galego de axudas que complemente, obviamente, as medidas do Estado, que non colida, que non sean excluintes para PEMES e para autónomos. En Betanzos o comercio é un sector estratégico, pero pasan máis vilas e cidades galegas e moitos máis municipios e é inaudito que co volume de emprego que xenera esta franxa do empresariado non actuar aínda o goberno galego para ter ferramentas para rescatar a estas persoas antes de que sexa tarde, porque se se afunde as PEMES, se se afunde esa franxa do emprego, as vilas morren como tal. É dicir, se pechamos todos os comercios de Betanzos, Betanzos será algo parecido que Betanzos, pero desde logo as rúas de Betanzos non son as rúas de Betanzos. Eu creo que se me entende perfectamente o que quero dicir, o dramático da situación desde o punto de vista do Bloque Nacionalista Galego, de que o goberno galego, que é quen ten a competencia precisamente en comercio, non puxera ainda a día de hoxe en marcha unhas axudas en este sentido. E é unha parte deso que propomos neso que nós chamamos un plano galego de reactivación económica, chámeselle como queira, pero para nós é urxente aquilatar xa unha serie de medidas concretas para amortecer na medida do posible a crise económica que ven detrás da cuestión, porque está moi ben pedirlle aos concellos. Pero nin os concellos teñen unha máquina de pintar cartos, é certo que a Xunta tampouco, nin despois teñen claro que non veñan outro tipo de cuestións que teñan que atender precisamente no competencial e que esgotaran antes os fondos noutras cuestións e que a Lei Montoro sigue impedindo aplicadas. Entón, a Xunta ten que facer os seus deberes, para algo temos a Xunta, para algo nos custou sangue, sudor e lágrimas termos a Xunta de Galiza, e a Xunta de Galiza, como goberno galego, ten que estar algo máis que a contar días nun almanaque para ver cando marca unha convocatoria electoral, que parece que ao que xogamos últimamente nada máis. Ten que gobernar o país ata o último minuto, pero ten que facelo. O que non pode facer é deixar todo até o día despois das eleccións e aí a ver que pasa. A Xunta de Galiza ten que mirar de reactivar a economía galega dunha maneira que permita rescatar os galegos, non mandalos fora outra vez, como pasou coa crise do 2007, 8, 9 e demais. Nos entendemos que pasa por afianzar os servizos públicos en primeiro lugar. Non o poñemos na moción porque eso terá que definilo ese consenso que entendemos que ten que alcanzarse entre as administracións, entre as forzas políticas, os axentes sociais e os sectores sociais deste país. Pero ten que facelo xa. E é o que pedimos nesta moción, vou ler os acordos e remato. Instar a Xunta de Galiza a iniciar a elaboración dun plan galego de reactivación económica consensuando con todas as administracións, forzas políticas, axentes e sectores sociais, un plan que delimite claramente as competencias das distintas administracións, evitando, por un lado, duplicidades, pero por outro tamén, máis perigoso, valeiros no emprego dos recursos públicos para atender esta situación. En segundo lugar, instar a Xunta de Galiza a elaborar con urxencia un plan galego de axudas que complemente as medidas do Estado para autónomas e PEMES. En terceiro lugar, instar a FEGAM e a Xunta de Galiza a demandar a derogación da Lei Montoro para que os concellos podamos desenvolver toda a capacidade de investimento e gasto que a situación exixe. E, en quinto, manifestarmos a oposición da Corporación Local a calquera pretensión de bloquear, por parte do Ministerio de Facenda, os fondos que corresponden aos municipios. Para todo isto, non ven, pero é obvio, facultar a alcaldía ou concelleira en quen delegue para adoptar os acordos que procedan para leválos a cabo se se aproban. Por un momento máis nada, moitas grazas. Grazas. Popular, ten a palabra. Voceira ou voceiro do Partido Popular. Sí, grazas, señora alcaldesa.
nos queremos presentar unha emenda transaccional que cito a continuación. O punto número 1, instar a Xunta de Galicia a seguir implementando medidas de apoio a autónomos e PEMES. Estas medidas deben seguir adaptándose, escoitando as propostas dos colectivos afectados, así como as dos interlocutores sociais no proceso de diálogo social aberto e o Comité de Expertos Económicos creado para analizar o impacto da pandemia na economía galega e afrontar nas mellores condicións a nova situación e promover a recuperación económica. 2. Instar ao Goberno de España a non utilizar os poderes excepcionais que lle confire o estado de alarma para apropiarse dos aforros das entidades locais, respetando a autonomía financiera das entidades locais. 3. Instar ao Goberno de España a flexibilizar as regras para que as entidades locais poidan utilizar os seus superávits para implementar aqueles servizos e medidas que permitan actuar contra a pandemia, sempre en coordinación coas comunidades autónomas e o Estado. Nada máis e moitas gracias. Grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Ben, grazas, señora alcaldesa. Este goberno local sempre defendeu, por activa e por pasiva, a derogación da chamada Lei Montoro, lei que cercena a autonomía local e que non nos permite destinar os nosos recursos a establecer políticas necesarias para a nosa veciñanza. Os gobernos locais somos os que mellor coñecemos as necesidades dos nosos veciños e das nosas veciñas, polo que sempre nos opuxemos a esta injusta lei e seguimos a defender a súa derogación. Xa non só por non poder utilizar os nosos remanentes, os nosos aforros, senón tamén por estar limitados nas cantidades que podemos gastar a pesar de ter os ingresos suficientes para acometer eses gastos, reitero, necesarios para a nosa veciñanza. Ademais, é certo que froito da crise sanitaria que estamos a padecer e, por conseguinte, da crise económica que implica, escoitamos rumoroloxía en medios de comunicación sobre o uso destes fondos municipais por parte do Ministerio de Facenda. E aí, de ser o caso, tamén se van a topar co total rexeitamento deste goberno municipal. Esos recursos son nosos, dos nosos veciños e das nosas veciñas. Os xeramos nós e temos que poder usalos nós, polo que é imprescindible a derogación da Lei 2/2012, coñecida por todos nós como a Lei Montoro. No tocante ao segundo apartado da moción que presentan, sobre esa demanda da Xunta de Galicia dun plan galego de reactivación económica e social, estamos totalmente de acordo. Xa vai sendo hora de que o goberno galego as súas competencias e deixe de trasladarlle aos concellos a responsabilidade que lle compete á propia Xunta de Galicia e que en Betanzos estamos a vivir en primeirísima persoa de forma clara. Tivemos que asumir os desplazamentos dos médicos e dos profesionais do centro de saúde aos domicilios das persoas afectadas pola pandemia da COVID-19. Tivemos que proporcionar acceso a internet aos escolares dos colexios públicos dependentes da Xunta para que os nenos e as nenas de Betanzos que non tiñan acceso puidesen continuar coa súa formación académica. Tivemos que proporcionar médicos de protección á residencia de terceira idade, ao centro Paimeni, ao propio centro de saúde e para rizar o rizo, recentemente a Consellería de Educación remitiu unha circular aos centros de educación secundaria da Xunta de Galicia comunicándolles aos equipos directivos que de cara ao reinicio das clases a primeira tanda de mascarillas as proporcionaba a Xunta de Galicia e que logo cada centro debe de proverse de material de protección, nomeadamente de xel hidroalcohólico e os seus dispensadores, panos de papel, material de limpeza, luvas, papeleiras de pedal, cartelería e renovación de mascarillas. Todo a conta dos orzamentos ordinarios de cada centro e trasladando así toda a responsabilidade aos equipos directivos, xa non só por ter que organizar e vixiar que haxa suficiente material, senón que ademais teñen que acudir a un mercado complicado, no que hai que ter sumo cuidado co material ofertado e nas homologacións e certificacións de cada equipo. Xa para rematar, sobre as axudas directas que a Xunta de Galicia debe de convocar e que se cita na moción como demanda, este grupo está totalmente de acordo. Xa vai sendo hora de que se cambien as roldas de prensa diarias de Televisión de Galicia por feitos. Vemos que xa pasaron máis de 2 meses dende que o goberno decretou o estado de alarma o pasado 14 de marzo e este deixou a maioría dos autónomos en actividades ou con moi poucos clientes, independentemente do sector ou provincia na que estivesen situados. Os traballadores autónomos foi un dos grupos que máis se viu afectado polo impacto económico da crise sanitaria e posterior decreto de alarma. Para evitar unha avalancha de baixas no réxime especial de traballadores autónomos, o Goberno Central lanzou unha serie de axudas como foron a prestación de cese extraordinario de actividade, ERTES por causa de forza maior e axudas sociais, entre as que se atopan medidas como aprazamentos fiscais
ou cotizacións á Seguridade Social. Na maioría dos casos, e de xeito paralelo, as comunidades autónomas loitaron pola súa batalla contra o coronavirus no ámbito sanitario e tamén no económico. Todos eles lanzaron unha serie de axudas complementarias aos do Goberno central. Tan só 2 comunidades autónomas non puxeron en marcha axudas para os seus autónomos, sendo unha delas Galicia. Entendo que o presidente, aparte da súa preocupación por sair todos os días na televisión de Galicia en lugar de acudir ao Parlamento, está esperando a que nos aproximemos máis ao 12 de xullo para anunciar a convocatoria destas axudas, pero os nosos autónomos non poden esperar máis. Polo tanto, a Xunta debe de asumir as súas competencias e non deixar os concellos aos pés dos cabalos, como se está a facer nese ámbito. Vamos a esperar a manifestar o sentido do voto na moción hasta que o voceiro do Grupo Nacionalista nos diga se vai a aceptar ou non as emendas que lle propón o Grupo do Partido Popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Voceiro nacionalista ten a palabra. E pídolle que aclare se acepta as emendas propostas ou non. Gracias. Grazas, señora alcaldesa. Ben, escoítaseme. Sí, perfectamente. Hola? Sí. Correcto. Perdón. Vale, ben, grazas, señora alcaldesa. Se votamos en falta cousas, en eso todo que a Xunta está dicindo que fai, pois obviamente non tería moito xeito que admitamos unha emenda que risca todo o que votamos en falta da Xunta para pedir que siga facendo o que está facendo, non? Entón, non imos admitir, obviamente, a emenda do PP neses termos, precisamente por iso, quer dizer, teñen un comité de expertos e consensúan as medidas, por exemplo, pois escolhendo as mesas de debate ao primeiro sindicato do país. Así non se pode buscar un acordo de país, facer política de Estado como a que nós estamos a pedir que se faga con esta moción. Ese non é o camiño. Entón, a cuestión é precisamente esa, polo de dramático que ten para o emprego no noso país, pola de cantidade de persoas que pilla esa omisión da Xunta de Galiza, ese, non sei se cálculo electoral do señor Feijóo ou que, pero en definitiva, precisamente por pillar no medio de toda esta cuestión e da ausencia de políticas específicas por parte da Xunta de Galicia a toda a xente que está collendo a falta de axudas específicas para as empresas, non podemos admitir pedir que a Xunta siga facendo o que está facendo até agora. Porque precisamente os abandonou. E non o que estamos pedindo na moción é o contrario, rescatar a estas persoas urgentemente porque son a clave de que se poida volver a vivir neste país dunha maneira relativamente parecida en termos de estrutura económica, en termos de estrutura social, ao que conocíamos o pasado mes de febreiro. Así de simple, así de redondo e así de rotundo. Entón, evidentemente, nós temos que votar en falta, insisto, por eso non admitimos a emenda do PP, que a Xunta actúe nos ámbitos nos que, ademais, ten que actuar porque as leis din que é a Xunta de Galiza e non outra administración que non ten que facer. E volvo a poñer o exemplo. O Concello de Betanzos non tiña que facer o esforzo de quitar cartos do outro lado e de poñerse a fume de carozo, dispensando o coloquialismo, a facer unhas bases para unhas axudas autónomos, porque non lle corresponde. E porque nos pode ter problemas despois. Así de claro. Que o tiña que facer era a Xunta, que é quen ten os medios, que é quen ten a dirección da política económica no país e a estímulo comercial e de estímulo para PEMES e persoas autónomas. Dio o Estatuto de Autonomía de Galiza, non o di o Bloque Nacionalista Galego. Pero de paso tamén o dicimos. É o que lle votamos. Dixémoslo por boca da nosa voceira nacional, de Ana, 11 de abril, donde vai o día, 11 de abril, parece que foron 1000 anos. Ao señor Feijóo, na reunión que fixo cos voceiros das forzas, os voceiros dos grupos parlamentarios, e hoxe, 26 de abril, de maio, mes e medio despois, seguimos exactamente na mesma. É un tempo preciosísimo. Esa xente xa non é que tuvera que volver a abrir ou baixar a persiana ou tal, é que no que miraba se lle daban os números para volver a abrir a persiana, ou cerrala definitivamente, ou ver se compraba EPIs para os seus clientes, os traballadores e demais, se quitaba algún traballador dos que ten ERTE ou non, a xente tivo que seguir comendo. E o goberno galego non quixo ser o seu aliado neste momento. Ese é o dramático do plan de reactivación económica que estamos propoñendo e das axudas
que expresamente propomos para PEMES e para persoas autónomas. Entón, fai falta un plan para reconstruir o país e fai falta esas axudas, insisto, polo volume de persoas que representan, con historias, con vidas, con problemas que non acabaron cando botaron a presión abaixo. E iso parece, por lamentable que son, parece que o goberno galego, dese pequeno detalle, esqueceuse por completo. Entón, non, señora voceira do Partido Popular, non podemos admitir a súa emenda e mantemos o texto tal cual foi proposto ao pleno. E máis nada, moitas gracias. Voceira popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Por repasar as medidas do goberno galego para inxectar liquidez a PEMES e autónomos, préstamos avalados ao tecido empresarial galego que permitirán mobilizar 265 millóns de euros, anticipo de ata 1.500 euros, 750 euros ao mes aos traballadores por ERTES e autorizados que siguen agardando que o goberno central pois abone a súa prestación, reforzo da Risga, reforzo das axudas de inclusión social, reforzo das axudas extraordinarias ao lugueiro, axuda extraordinaria ás familias galegas que actualmente son beneficiarias do bono de alugueiro social, etcétera, etcétera, etcétera. Polo tanto, evidentemente, pois o voto deste grupo municipal ao non aceptar esta emenda transaccional será en contra. Nada máis e moitas gracias. Voceiro socialista, ten a palabra. Sí, brevemente, o non aceptar esas formulacións que facía o Partido Popular e conservar a moción tal cual, este grupo vai a apoiar a moción e a intervención que me acaba de preceder parecía da portavoz no Parlamento de Galicia do Grupo Popular defendendo as políticas da Xunta de Galicia. Nada máis que engadir, señora alcaldesa. Grazas. Pois, señor secretario, que se someta a votación este punto. Pois sometemos a votación o punto 9º. A favor. María Barrández. A favor. Andrés Teijo. A favor. Mónica Carneiro. A María favor. Los Ángeles Veiga. A favor. A José favor. Luis Lagares. Pablo Beade. A favor. María Jesús Regueiro. A favor. Ana Belén Veiga. A favor. Y Andrés Pandelo. A favor. Cecilia Vázquez. En contra. José Ángel Rodríguez. María Vanessa Seijo. En contra. En contra. En contra. Eduardo Rodríguez. En contra. En contra. Eduardo Vázquez. Enrique del Río. A favor. Bueno, pues Ben, esta moción queda aprobada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista e o voto en contra do Partido Popular. Punto seguinte. o punto seguinte é a moción do BNG sobre a lingua galega, punto 10º. Voceiro do BNG ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, telegráficamente, a política lingüística da Xunta, como demostran os informes do Consello de Cultura Galega, da Real Academia Galega, nada sospeitosos de ter participado maioritariamente por xente do BNG, nin nada parecido, pois evidencia un retroceso nos usos e na extensión social do noso libertando do problema da súa pervivencia na transmisión interxeneracional. E un panorama onde as persoas que normalmente falamos en galego pois non temos garantidos dereitos lingüísticos plenamente. Nunca tanta legislación houve para proteger o galego e nunca tanta dificultade tivemos os
galegofalantes, pois poñamos por exemplo, e falábamoslo antes, de lermos un prego de contratación no noso idioma ou unha comunicación dun establecemento oficial, non? É dicir, sería ocioso repasar agora a política lingüística do señor Feijóo nos últimos 10 anos, pero hai unha cuestión que é fulcral. O galego, que é o maior patrimonio que ten o noso país, porque é unha obra de arte que é soporte para innumerables obras de arte, apenas recibe 8,5 millones de euros actualmente, orzamentos do ano corrente, cando pois o fomento e a política de fomento da lingua galega, o ano que este señor Feijóo entrou de presidente da Xunta de Galiza, no 2008, eran 23 millóns. Ese é o peso relativo, pero evidente, cuantificado deste problema, porque é un problema, estamos desaparecendo como povo, decía Castelao que somos galegos, se ainda somos galegos é por obra e gracia de idioma. Ben, pois esta é a cuestión. E sobre todo, tendo presente ademais que estamos tirando nos pedras no pé, tendo presente pois, que o noso idioma é a ponte coa lusofonía e iso o convirte nun activo económico para negocios de primeira magnitude. Por iso se aprobou a nosa lei, a chamada Lei Paz Andrade, para impulsar o estudo do portugués no noso país e abrirnos a ese mercado, ainda que só fora por ese mercado, pero quedou aí. Entón, a cuestión é a seguinte, aproveitando un pouco o Día das Letras, nós o que queríamos facer era unha reflexión sobre os pasos que estamos dando atrás ou os pasos que non se dan, que ao final, se o mundo sigue movéndose, sigue sendo ir para atrás relativamente, en torno ao idioma. Entón, o primeiro obrigado, dado que tivemos este ano un Día das Letras terriblemente extraño, pois obviamente pagar a débeda a don Ricardo, dedicándolle, pedindo como Concello á Xunta e á Real Academia Galega que o ano que ven podamos ofrecerlle o recordo e homenaxe que don Ricardo Carballo Calero merecía. Despois, pedirlle ao goberno galego que utilicen todos os membros o galego nas súas alocucións públicas. Temos un señor presidente que estaba medio postulándose cara ao Estado, dándonos o parte diario para que entenderan en Madrid. As señoras de Xestoso daballe un pouco igual, parecía, pero en Madrid sí, importante. Despois, pedirlle tamén a Xunta de Galiza, poden ir dentro daquel plan de rescate do punto anterior ou poden ir no outro lado, axudas específicas para o sector da cultura e do libro en galego, que son tamén empregos directos e indirectos e sigue sendo rescatar a xente do noso país, pedirlle que derrogue o chamado decreto do plurilingüismo, que restitúa o orzamento para poder desenvolver a Lei Paz Andrade que saliu adiante no Parlamento hai uns anos e comprometernos tamén como Concello, o de Betanzos, a promover campañas de dinamización lingüística e de promoción do uso da lingua galega en distintos sectores. Algúnas xa hai, é certo, mas creemos que hai que ir máis alá, nomeadamente entre a infancia e entre a mocidade, porque os datos do último Atlas Sociolingüístico de Galiza con respecto á transmisión interxeneracional do noso idioma no noso Concello son terribles, terroríficos. Betanzos non garante que un neno que criamos en casa falándolle en galego, cando salga de casa, vai a seguir falando en galego. Non é só cousa que ten que facer o Concello, pero desde logo sí que o Concello entendemos ten que tomar un papel moito máis activo e proactivo en esta cuestión. E por o momento, máis nada, moitas grazas. Grazas. Deputado Partido Popular ten a palabra. Voceira Popular ten a palabra. Sí, entendo que a nosa voceira tuvo un problema de conexión, non sei se vos aparece, me parece que non vos aparece na videoconferencia, polo que me estaba dicindo que ten un problema de conexión e que non está, co cual, se non vos importa, pois tomo a palabra eu neste punto. Bueno, simplemente, pois... Sí, se me escoita? Vale, perfecto, gracias. Ben, simplemente manifestar que consideramos que as políticas de lingüística no referente ao tema do galego, que por suposto estamos de acordo que é un
un dos patrimonios importantes que ten Galicia, entre outros máis que evidentemente non é o momento ahora ni o escenario para debatir sobre eles, entendemos, repito, que a política lingüística que se fixo desde que entrou o Partido Popular na Xunta de Galicia a cargo do mando de Feijóo son as correctas e desde logo se están potenciando, non? Por dito todo isto, pois o noso sentido de voto neste sentido vai ser contrario. Nada máis e moitas gracias. Grazas, voceiro. Pido disculpas porque eu tamén con problemas técnicos non vexo quen está e quen non está. Por eso non descoñecía. Voceira do Grupo Socialista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, a moción que nos plantexa o Bloque Nacionalista Galego vai dirixida en xeral á defensa e promoción da nosa lingua, que, como xa todos dixeron, é patrimonio do noso pobo, pero os acordos que reflexa abranguen distintos aspectos. No punto número 1 se fai referencia ao Día das Letras Galegas, que, como todos sabemos, este 17 de maio de 2020 é dedicado a Carballo Calero. As distintas administracións e institucións que organizan actividades para conmemorar esta data, e debido a esta situación que estamos a vivir, foron trasladando os actos. Por exemplo, a Real Academia Galega decidiu trasladar o día 31 de outubro o acto principal, que é un pleno que se celebra con motivo das Letras Galegas, o 31 de outubro, que ademais é a data na que se conmemora o 110 aniversario do nacemento de Carballo Calero, e pleno que se vai a realizar en Ferrol. O Consello da Cultura Galega tamén soe facer un concerto e tamén o trasladou ao outono. Dende o noso Concello, as actividades que se puideron realizar con motivo das Letras Galegas foron a transmisión en redes de vídeos, entrevistas relativos ao autor, o que chamamos a Hora dos Contos Miúdos, tamén en redes ou, por exemplo, en Instagram o concurso Letras Galegas para a Lembranza. Outras actividades que estaban organizadas como contacontos de Carballo Calero para a primaria ou obradoiros para a secundaria quedaron pendentes por esta situación e por isto está claro que a idea de voltar a dedicar no 2021 o Día das Letras Galegas a este autor é unha idea a valorar positivamente, posto que os autos quedaron bastante desvirtuados. En canto ao segundo punto, o emprego nas manifestacións públicas da lingua galega de todos os membros do goberno, o uso da lingua galega é un dereito, pero cando os membros do goberno e os membros de calquera corporación non actúan como meras persoas físicas, senón como representantes directos das persoas que os elixiron, o uso da lingua galega voltase tamén un deber, e temos que facer o esforzo, sobre todo as persoas que non somos galegofalantes, en utilizar a nosa lingua, máis aínda cando estamos a facer manifestacións públicas que van dirixidas ao conxunto da nosa cidadanía e que, por tanto, deberían de facerse no noso idioma, no idioma galego. En canto ao acordo de instar a Xunta de Galicia a adoptar medidas económicas extraordinarias para apoiar o sector da cultura do libro, está visto que en momentos de crise económica a cultura, en todos os distintos aspectos desta, incluído a creación literaria, é un dos sectores que máis se ve afectado. E non só hai que instar, como se pide no punto 5, a que non se produzan recortes das institucións, recortes que, por certo, xa levamos arrastrando dende hai anos nos que non había crise, e recortes que debemos e temos que evitar, posto que as administracións son as que nuten as administracións pequenas como o noso Concello para que podamos ter unha axenda cultural variada e dinámica. E, ademais, no grave momento económico que estamos e imos a vivir, estamos de acordo en que será necesario que a Xunta adopte medidas económicas para apoiar a cultura, posto que vai ser un dos sectores máis en risco e que máis afectado se vai ver. En canto ao punto 4, derogar o decreto 79/2010, establecer un novo marco consensuado no uso do galego na ensinanza non universitaria, a verdade é que o decreto establece unha serie de materias nos distintos grados de ensinanza que obrigan a impartir ben en castelán ou ben en galego determinadas materias. Esta é unha cuestión suficientemente importante, a educación dos nosos nenos e os nosos rapaces e o seu dereito ao uso da lingua galega para que a súa regulación sexa aprobada polo maior consenso que se poida obter. E enlaza tamén coa solicitude na moción de instar a que se tomen as medidas necesarias para implementar a Lei Paz Andrade, que é unha lei que data do 2014 para o aproveitamento da lingua portuguesa e ondar nos vínculos que existen coa lusofonía e que a Xunta de Galicia fixo actos moi escasos para implementala. Por último, en canto ao punto 6, no que se nos insta a nós o Concello de Betanzos a que promovamos campañas de dinamización lingüística e promoción do uso do galego en distintos sectores, dando especial importancia á infancia e á xuventude, que xa iba a dicir eu que o fagamos non, que xa o facemos, como ben dixo o portavoz do Bloque Nacionalista Galego, entendo que sí a que os melloremos e os ampliemos, posto que sempre todo se pode mellorar,
contando cos medios económicos e cos medios materiais que temos, e non quero dicir que con isto eu me conforme con que temos, porque está claro que todo se pode mellorar, pero ao longo de todo o ano o Concello de Betanzos realiza, por exemplo, campañas de, seguro que me vou olvidar de algo, apuntei unhas das cantas que facemos, campañas de dinamización en sectores como comercio e hostelería, na que participan os nosos pequenos con fases ou poesías que entregan os comerciantes nas compras e que se trasladan tamén os manteis dos locais, por exemplo, da hostelería, promocións do uso do galego en distintos programas para os máis cativos cos sábados miúdos que teñen un éxito enorme, sempre se agotan todas as capacidades que temos. Para os rapaces e mozos, e aquí sí que teño que decir que é verdade que os programas encaminados a eles están dirixidos aos centros escolares, porque fora deste ámbito é difícil captar a atención dos rapaces, pero son programas que teñen moito éxito, os concursos de cartéis no Nadal, nas letras galegas, as actividades de poesía e do Día do Libro, obradoiros de escrita, programas de lingua e escena, actos nos días de Rosalía, os que xa comentamos dos días do Día das Letras Galegas. Ademais, por primeira vez, o persoal do Concello está a recibir formación interna de lingua galega. Neste momento esta formación quedou con esta situación que estamos a vivir suspendida, pero se reanudará en canto as circunstancias o permitan. E tamén solicitamos á Asociación das Entidades pola Lingua Galega a nosa descripción para participar nas actividades que dende ali se organicen. Pero, como xa dixen, é necesario ampliar e mellorar todo o que podamos, polo tanto, é necesario que administracións como a Xunta de Galicia non recorten máis o presuposto que otorgan a actividades de normalización lingüística. Pero é certo que estamos de acordo no sentido xeral da moción e, polo tanto, imos a votar a favor. Grazas. Voceiro nacionalista ten a palabra. Pois nada máis, agradecer o sentido de voto favorable, máis nada. Voceiro popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Nada que engadir. Voceira socialista. Nada máis. Ben, pois daquela, señor secretario, que se someta a votación. Vale, pois sometemos a votación este punto 10º. María Barral. A favor. Diego Fernández. Andrés Teijo. A favor. Mónica Carneiro. A favor. María de los Ángeles Veiga. José Luis Lagares. A favor. Pablo Beade. María Jesús Regueiro. A favor. Ana Belén Veiga. A favor. Andrés Pandelo. A favor. Cecilia Vázquez. Cecilia, xa vimos que tiña... José Ángel Rodríguez. En contra. Eduardo Rodríguez. María Vanessa Seijo. Eduardo Vázquez Sánchez. En contra. Enrique del Río. A favor. Vou facer unha última Oye, Cecilia, por si está perdón, conectada. José Manuel Manso en contra tamén, Sí, me imaginaba que sí, entendido. Estaba vendo a ver se estaba Cecilia conectada, senón como se fose unha abstención. Vale, pois non está Cecilia. Non. Ben, pois a moción queda aprobada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista e o voto en contra do Partido Popular. Punto seguinte. Bueno, punto 11º de rogos e preguntas. Ben, antes de proceder á lectura dos rogos e preguntas, dase lectura á resposta dos rogos e preguntas do pleno anterior. Voceira do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Respostas ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego. Sobre a liquidación e a Fundación CIEC. No momento que a intervención municipal accedeu á plataforma para remitir a liquidación, por primeira vez a Fundación CIEC foi sectorizada e asignada ao Concello de Betanzos, polo que o día 17 de abril de 2020 se lle requeriron as contas correspondentes ao exercicio 2019.
Polo tanto, non hai ningún cambio de criterio. Esta é a primeira ocasión que a entidade Fundación CIEC foi sectorizada e asignada ao Concello de Betanzos. No que respecta á Fundación Globo de San Roque, esta aínda non está constituída. Respecto á solicitude da suspensión parcial do servicio do contrato do servizo de axuda no fogar, co decreto do estado de alarma, moitas das familias con persoas dependentes a cargo optaron por encargarse de xeito directo do seu cuidado. Os motivos foron diversos: o cesamento da actividade laboral, que lles permitiu permanecer no seu domicilio para poder facelo, e ao tempo rebaixar gastos na unidade familiar ao non ter que abonar o copagamento polo servicio, o que contribúe a aliviar a reducción nos ingresos económicos. A intención de minimizar os riscos para colectivos vulnerables como son as persoas dependentes, reducindo o número de persoas que acceden ao domicilio. A limitación da mobilidade, que fixo que algunhas familias trasladasen as persoas dependentes ao seu domicilio, ás veces noutros concellos. O medo xerado nalgunhas persoas dependentes máis autónomas cun grado máis baixo de dependencia que ao contar con apoios familiares ou outras redes tamén decidiron prescindir do servicio, sobre todo nos días máis duros do confinamento. Indicar que solicitar unha suspensión temporal do SAF xustificada por un período máximo de 2 meses é un dereito das persoas usuarias do SAF na súa modalidade de dependencia. Ese prazo de 2 meses paralizouse mentres dure o estado de alarma. Desde o seu inicio chegaron a estar nesta situación 28 persoas que se foron reincorporando segundo as súas necesidades. Actualmente continúan 9 persoas en suspensión temporal dun total de 90 que están incluídas nesta modalidade de servizo. A suspensión parcial do contrato responde, polo tanto, aos servizos non prestados ás persoas que solicitaron a suspensión temporal do servizo. Sobre o reparto de mascarillas por parte do Concello. O Goberno local decidiu repartir nos próximos días máscaras entre as persoas maiores de 65 anos do Concello, as familias con menos recursos e os nenos e nenas entre 6 e 14 anos de idade. As máscaras serán enviadas a cada un dos domicilios nos próximos días e colaboraránse desta forma cos grupos de maior risco. Ademais, tamén se reservarán outro lote de máscaras para as persoas que padecen patoloxías previas que poden agravar os efectos do COVID-19. O Concello adquiriu directamente as proteccións que en total comprou para esta repartición, nenos e nenas e persoas maiores de 65 anos. Os servizos esenciais municipales, ademais doutras entidades de carácter social que, especialmente durante as primeiras semanas da epidemia, carecían de máscaras e que recorreron ao Concello para que cubrira as súas necesidades e comercios de alimentación que estiveron operativos durante o confinamento, unhas 10.000 máscaras. A esta compra hai que sumarlle tamén as máscaras que o Concello recibiu da Diputación e do Goberno Central, unhas 6.700, e as 1.300 que lle cedeu a Xunta de Galiza. Xunto con esta repartición, o Concello tamén adquiriu unhas 1.200 pantallas protectoras que está a entregarlle aos comerciantes ou empresas de Betanzos que o solicitaron dentro do programa de colaboración co tecido comercial e de pequenas empresas que puxou en marcha o Goberno local. Sobre unha posible modificación do orzamento para poder gastar ese crédito medidas para paliar a crise do coronavirus. Sobre este asunto se lles informou en varias xuntanzas de voceiros e, como ben saben, ese expediente xa está en marcha para tratar de conceder axudas directas de ata 700 euros aos autónomos e ás microempresas que se viron afectadas polo peche dos seus negocios ou que viron drásticamente reducidos os seus ingresos por causa do estado de alarma provocado polo coronavirus. Respecto aos ofrecementos de doazóns de máscaras protectoras dun grupo de voluntarios. O Goberno local non contactou con este grupo de voluntarios, posto que o día do ofrecemento xa dispoñía de pantallas protectoras procedentes dunha doazón dunha empresa da comarca e doutra da Asociación de Xefes de Policía Local de Galicia. Ademais, ao comenzar a pandemia e ante a dificultade da empresa concesionaria do SAF de conseguir as máscaras FFP2, o Concello facilitoulles máscaras FFP1 procedentes dunha doazón. A pesar do desabastecemento inicial, sempre tiveron a súa disposición equipos de protección, aínda que non fosen os idóneos. Sinalar que a información e indicación sobre a utilización dos EPIs tamén foi variando a medida que se foi obtendo máis información sobre o COVID-19. Actualmente non existe problema de desabastecemento e é a empresa a que está a facilitar os EPIs ás auxiliares. Contan con pantallas protectoras, máscaras, luvas, xel hidroalcohólico e teñen a súa disposición na oficina da empresa material para renovalo cando precise, recordatorio que lles fixeron dende a coordinación da empresa en varias ocasións. Con respecto aos ofrecementos de persoas voluntarias, unha veciña da localidade contactou con Asuntos Sociais para ofrecerse a confeccionar máscaras ao comezo do estado de alarma.
Telefónicamente agradecemos a iniciativa, pero non ser material homologado non solucionaba o problema inicial, xa que, como xa se indicou, o Concello xa contaba con máscaras e cedeunas á empresa. O desabastecemento estaba nas FFP2. Nada máis, alcaldesa. Grazas. Daquela pasamos aos rogos e preguntas deste pleno. Voceiro nacionalista ten a palabra. Grazas, señor alcaldesa. Mire, unha aclaración. A pregunta do mes pasado era sobre unhas pantallas homologadas que ofreceron ao Concello, non sobre máscaras da casa. Por clarificar, porque non estamos falando do mismo e a pregunta non iba sobre iso. Pero, bueno, dou lectura ás preguntas para este mes. Chegaron os queixas veciñais porque a beira do Mendo, na rúa Bartolomé Cosío e Aledañas, está levantada e parece unha lameira. Os veciños trasladáronos que cheira porque hai un rexistro de fecais botando por fora e isto atrae bastante bicherío, por decirlo coloquialmente. Leva así en torno a mes e medio. Teñen constancia desta situación a que é debida, que prazos se barallan para poñerlle solución. 2. A veciñanza de Castro trasladounos que as beiras das pistas están sen cortar e que a maleza invade os camiños, imposibilitando manter as distancias de seguridade, ademais de supor un risco evidente de incendio. A parada do autobús está invadida por enredadeiras en maleza. Cando pensa limpar estas pistas, ter limpezas para cada parroquia, porque, polo que vemos, as queixas repítense prácticamente en todas as queixas, en todas as zonas rurais do noso municipio. 3. A zona do Porto é unha das máis frecuentadas para os paseos nestas datas de desescalada e está completamente abandonada. Macetas rotas, sin plantas dentro, beiravías a limpar, lixo ciscado, papeleiras cheas de rotas, barcos tirados polo medio, apodrecidos e rotos, areas, cascallos tirados, colectores de obra en riba das beiras rúas, etc. Esta situación vense repetindo desde hai anos e as queixas son continuas cando chega o bo tempo. De feito, xa estamos trasladado nalgúna outra ocasión ao pleno. Teñen pensado un plan de mantemento e limpeza para esta zona? Que medidas pensan tomar para cuidar axeitadamente esta zona de lecer? Temos recibido numerosas peticións para que se poida utilizar o enganche de auga da rampla que hai fronte á depuradora para os traballos portuarios. Poderían facerse xestións para que isto sexa unha realidade a maior brevidade? 4. Segundo vimos no listado de decretos que deu a pleno, o Concello readmitiu o traballador do guindastre que fora despedido cando se rescindiu o contrato coa empresa da obra. Desde cando foi readmitido, en que condicións foi readmitido, que traballo vai facer, vais incluir esta plaza na RPT municipal, se esta readmisión foi motivada por unha sentencia judicial, poderían facilitarnos copia de dita sentenza. E quinta e última, o camiño dos Caneiros foi durante as últimas semanas, co proceso de desescalada da COVID, outro dos máis frecuentados escenarios para a nosa veciñanza. No punto en que remata a pista e comeza o paseo carón do río, está cortado cun cartaz que informa de desprendementos que supoñen un risco para a seguridade das persoas. Teñen algún proxecto para amañar o tramo do camiño na parte cando menos que corresponde ao noso Concello? Que mantemento se fixo nesta zona desde que se abriu? Pensan que de recibo gastar cartos públicos en obras as que despois non se fai ningún tipo de mantemento? Mais nada, moitas grazas. Voceiro do Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Nada que engadir en este punto. Ben, pois daquela, sin máis puntos na orde do día, grazas a todas e todos, e levántase a sesión.